e ante India, de momento. Bos días, señoras e señores deputados, interventora, señora secretaria, público que nos acompaña, xornalistas. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Diputación Provincial de Lugo correspondente ao mes de decembro. Comenzamos polo primeiro punto da orde do día, que é a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 26 de novembro e a extraordinaria celebrada o día 5 de decembro de 2019. Empezamos pola primeira das actas, a do 26 de novembro. Non sei se hai alguna cuestión. Non hai, por tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Sometemos agora a votación tamén a acta da sesión extraordinaria celebrada o 5 de decembro. Votos a favor? Unanimidade. Tamén por unanimidade. Moitas gracias. E pasamos aos asuntos da parte resolutiva. Punto número 2, que é proposta e aceptación de alegacións e a aprobación definitiva se procede do Regulamento de Organización e Funcionamento da Asesoría Xurídica desta Deputación Provincial. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno, celebrada el día 26 de diciembre, y le corresponde al Pleno aprobar el dictamen de unanimidad, informando favorablemente la propuesta presentada y elevada al Pleno para su aprobación. Moitas gracias. Non sei se hai debate en esta cuestión. Parece que non, pois entonces sometemos a votación. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 3, que proposta de aprobación se procede en relación co escrito da Alcaldía do Concello de Vilalba, solicitando unha modificación, sustitución de actuacións incluídas no Programa de Cultura do Plan Único de Cooperación cos Concellos de 2019. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno de la misma fecha y por unanimidad se informa favorablemente la propuesta que se presentó para elevarla al Pleno para su aprobación si procede. Moitas gracias. Hai alguna intervención? Non hai. Sometemos entón a votación esta proposta do Concello de Villalba. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. E punto número 4, proposta de solicitude de adhesión xenérica desta Diputación á Central de Contratación do Estado. Dictamen da Comisión. Fue dictaminado en la Comisión de Asuntos del Pleno del día 26 de diciembre y fue informada por mayoría favorablemente la propuesta que se presenta para elevarla al Pleno para su aprobación. Muchas gracias. ¿Alguna intervención? Sí, doña Elena. Perdón. Entón, se hai intervencións que expoña... Simplemente para anunciar a nosa abstención, non necesitamos debate tampouco. Moi ben. Alguna intervención máis? Vale, pero entón sometemos a votación ese punto. Moitas gracias, señora Candia. Votos a favor? 13. 13 votos a favor. Votos en contra non hai, porque acabo de anunciar a abstención. Abstencións? 12. 12 abstencións. Queda, por tanto, aprobada esta proposta. Pasamos ao punto número 5, que é proposta... mellor dito, este punto foi sustituído por unha declaración institucional que se acadou un acordo nesta primeira hora da mañá, onde había inicialmente unha proposta de goberno para unha reclamación de medidas urxentes que garantan o futuro e o mantenimento do emprego de Moelas Hermida. Esta mañá me chamou a voceira do Partido Popular para ter unha reunión urxente de xunta de portavoces. Esa reunión se produxo e se acordou transformar este punto nunha declaración institucional que vou a dar lectura. Está asinada polos 3 grupos e, polo tanto, sustituye o punto número 5. E dice o seguinte: declaración institucional. Ao longo deste ano, a empresa Muebles Hermida, que dá traballo a preto de 100 empregados en Lorenzá, ten atravesado unha complexa situación económica.
Unha situación que fixo que os traballadores deixasen de percibir os seus salarios despois do verán e que se saldou coa solicitude do concurso de acreedores por parte da empresa a comezos de decembro. É unha nova mala noticia no que fai o emprego na nosa provincia. Non ano marcado pola incerteza en torno aos problemas xerados pola situación de Alcoa ou o futuro da central de As Pontes, dous importantes polos de xeración de emprego directo e indirecto para o norte de Lugo. Se chegar a cifras equiparables, non podemos esquecer a importancia de Muebles Hermida como principal empresa de Lourenzá. Dase, ademais, a circunstancia de que a meirande parte da plantilla sitúase nunha franxa de idade en torno aos 50 anos, co que a posible perda de emprego o situaría nunha situación complicada á hora de atopar un novo posto de traballo. Dende os nosos respectivos grupos queremos mostrar todo o noso apoio, solidaridade e compromiso cos traballadores e traballadoras de Muebles Hermida e as súas familias, ao tempo que esperamos que o traballo do administrador concursal habilite canto antes a posibilidade de que os traballadores perciban os salarios pendentes. Por todo isto, propoñemos unha declaración institucional cos seguintes puntos. A implicación da Xunta de Galicia na busca dunha solución que facilite o futuro da empresa Muebles Hermida e o mantenemento dos postos de traballo. O deseño dunha política de incentivos que contribúa ao mantemento das empresas lucenses e actúe tamén como incentivo para a captación de novas industrias. Instar ao Fondo de Garantía Social, Fogasa, organismo autónomo adscrito ao Ministerio de Traballo, Migracións e Seguridade Social, a que axilice o antes posible o pago dos salarios que a empresa Muebles Hermida debe aos traballadores. 31 de decembro de 2019, asinados a voceira do Grupo Provincial Socialista Pilar García Porto, a voceira do Grupo Provincial do BNG Efrén Castro Galoto, voceira do Grupo Provincial do Partido Popular Elena Candia López. Por tanto, queda aprobada esta declaración institucional en apoio á empresa e aos traballadores e traballadoras de Muebles Hermida. Moitas gracias a todos os señores e señoras diputados. Pasamos ao punto número 6, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar a creación dunha unidade de ictus no ULA. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra doña Pilar García Porto. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. E unha pequena puntualización, se mo permiten, antes de iniciar o debate, corrixir un erro na nosa proposta, un erro de transcripción, porque donde decimos neurociruxano e neurociruxía, en realidade teríamos que estar dando outros nomes, que serían neurólogo, neurólogos e neuroloxía. Na última década, que coincide coa de goberno do Partido Popular para toda Galicia, a provincia de Lugo, de xeito singular, padece as malas políticas sanitarias que se veñen desenvolvendo dende o goberno da Xunta de Galicia. Os exemplos de precarización dos servizos sanitarios son numerosos. Persoal sanitario que chega a asinar máis de 200 microcontratos cada ano. A falta de igualdade na prestación de servicios levounos a ter zonas de cobertura sanitaria insuficiente, especialmente no medio rural, así como a ter menos efectivos sanitarios, tamén de xeito destacado nos concellos máis pequenos, mesmo chegando á extinción nalgún caso e ao peche de determinados servicios, como aconteceu recentemente co paritorio de Verín, lanzando así unha terrible amenaza sobre os hospitais comarcais de toda Galicia. Estas malas políticas afectan tamén aos grandes hospitais, e non só no deterioro de servicios prestados, como poden ser as urxencias, donde nestes 10 anos se convertiu nunha costume o constante colapso, segundo explican os especialistas, a causa dunha mala planificación do sistema, pero se falamos da nosa provincia e nos centramos no que fai referencia ao ULA, esta década deixou enriba da mesa unha situación de permanente infradotación de servicios que, por certo, constantemente foron reclamados polos veciños e veciñas desta provincia e tamén polos profesionais sanitarios, así como polas entidades integradas na plataforma en defensa da sanidade pública.
E no referente ao asunto que tratamos nesta moción, a creación dunha unidade de ictus no ULA foi abordada pola sociedade lucense polo menos dende o ano 2012, ano no que a veciñanza desta provincia e os profesionais sanitarios empezaron a reclamar xa a súa creación. E por que o facían? Pois porque estas unidades, as unidades de ictus, son de vital importancia como centro de recepción de pacientes que veñen derivados dende as urxencias hospitalarias ou extrahospitalarias, porque son necesarias para atender aos pacientes con enfermidade cerebrovascular aguda. Porque o ictus é a primeira causa de mortalidade en Galicia, e singularmente no caso das mulleres, e porque en Lugo a poboación conta cos factores de risco de xeito manifesto, pero na idade, que é un dos principais, estamos á cabeza con respecto a outras provincias, xa que o ictus é máis frecuente a partir dos 60 anos. Dos 700 casos de ictus anuais en Galicia, dos 7.000 casos, de ictus anuais en Galicia, 800 están na nosa provincia, na provincia de Lugo. Se trasladamos as cifras da nosa provincia, as outras tres estaríamos falando de 8.000 casos en toda Galicia, en lugar de 7.000. Logo, a nosa media está por enriba da do conxunto de Galicia. Porque no 40% dos casos, padecer un ictus inhabilita para a vida cotiá, porcentaxe que se ve incrementada cando o paciente non é debidamente atendido nas primeiras horas, e porque o fin último é reducir a mortalidade acortando o tempo dende que os pacientes teñen os síntomas ata que se chega a unha unidade de ictus. E tamén porque ata o de agora non se materializou a garda de neuroloxía, unha bella reivindicación dos especialistas, que sería o primeiro paso para a posterior posta en marcha dunha unidade de ictus. Por todo isto, a sociedade e os profesionais pedían esa unidade de ictus xa no ano 2012. E porque vostedes saben, igual que a nós, porque teñen os datos da Consellería de Sanidade, que esta unidade é necesaria na nosa provincia. Para comprobalo, chega con amosar os datos do 2017, cando a Xunta de Galicia, intentando sacar peito co plan Ictus dos Sergas para Galicia, deixaba ao descuberto datos reveladores para esta provincia sobre esta enfermidade, e que é a primeira causa de mortalidade para os galegos e as galegas. Datos como que, non tendo esta provincia unha unidade de ictus no primeiro ano de funcionamento dese plan Ictus para Galicia, se atenderon aquí 138 pacientes na nosa provincia, sendo 6 veces superior o número total de afectados. Atenderonse 138, pero os afectados foron 800. Porque a día de hoxe, en Lugo, xunto con Ourense, seguimos sen unidade de ictus. Esta é a legislatura do rural, da defensa dos dereitos das persoas que vivimos no rural. Por todo iso, nos apoiamos e queremos facelo manifestamente neste pleno, facernos ademais partícipes das inquedanzas e das reivindicacións dos colectivos sociais e profesionais que defenden a sanidade pública, trasladando á Xunta de Galicia os puntos de acordo desta moción para que sexan de aplicación na súa política sanitaria. Dotar o ULA dun servizo de garda de neuroloxía 24 horas para poder atender aos pacientes nesas primeiras horas, podendo extraer o trombo ou atendendo a aneurismas en derivalos a outros hospitais, como está acontecendo agora, que se van a Coruña ou a Vigo, que se poñan os medios suficientes para a creación dunha unidade real do ictus no ULA, non simplemente un cartel nunha porta que logo non ten contido ao traspasala, e que se tomen as medidas oportunas para desenvolver completamente o programa Código Ictus no conxunto do territorio galego, polo que tamén nós estaríamos afectados como provincia, xa que ese programa busca atención temperá especializada nesta doenza. E, irónicamente, o ULA está incorporado ao programa e non conta nin con garda de neuroloxía 24 horas. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Por o Grupo Popular, quen vai intervir? O señor Castiñeira. Non, perdón, señor Poi. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Buenos días a todo el mundo. A mí particularmente el uso partidista, la politización y las estrategias electoralistas en las materias básicas que conforman nuestra sociedad, que son la sanidad y la educación, me producen un profundo rechazo. Esta en concreto, más todavía, cuando se han tomado ustedes tan poca molestia en redactarla que confunden la neurología con la neurocirugía. Me parece una cuestión
no sé, me produce perplejidad, Por un lado, parece que la moción está redactada conforme a criterios actuales. Está muy de moda en este pleno escuchar hablar de Ourense. Por otro lado, parece que la han cogido ustedes, pues no sé, de 2015, 2014, pidiendo cosas que ya están funcionando y ya están trabajando. Entonces, personalmente creo que lo mejor que podemos hacer es tratar de llegar a un acuerdo en el que podamos mostrar todos una postura común de defensa de los intereses de nuestros vecinos, más allá de las necesidades electorales y de las urgencias partidistas que puedan tener ustedes. Por eso vamos a presentar una enmienda. Primero, me gustaría que en la parte que está funcionando, es decir, nos se pide que funcione el Plan Ictus, que ya está funcionando, y se pide un servicio de guardia que ya está funcionando. Eso yo entiendo que lo mejor sería eliminarlo. Y en cuanto a la unidad de Ictus, que sí es cierto que es importante y demandada por los profesionales y que ayudaría a salvar vidas, y sobre todo, además de salvar vidas, también ayudaría a mejorar la atención y el proceso de la gente que sobrevive a este problema, no tendríamos mayor problema en apoyarlo, evidentemente. También es verdad, y eso somos todos conscientes, que los servicios públicos necesitan financiación. Y a pesar de que parece que ya va a haber un bipartito a nivel nacional, seguimos esperando que el Gobierno central cumpla con sus obligaciones financieras con la Comunidad Autónoma de Galicia. Y, por lo tanto, proponemos una enmienda en la que el Pleno de la Diputación de Lugo insta ao Goberno do Estado a que abone de xeito inmediato a totalidade dos fondos que corresponden á Comunidade Autónoma de Galicia en cumprimento do sistema de financiamento autonómico, que aínda retén a obxecto de poder destinar parte destes recursos á mellora das dotacións tecnolóxicas e demais medios necesarios nos hospitais públicos galegos, sempre que os servizos técnicos sanitarios os consideren axeitados. Supoño que desta volta o portavoz do Bloque, non sei quen vai levar este asunto, vai dicirnos que está de acordo, pero que independentemente de se acepta ou non a enmienda votará a favor. E entendo que, polo tanto, teño que dirixirme ao Grupo Provincial Socialista para que entre en razón e lembre que a única forma de poder levar a cabo políticas sociais é ter cartos para facelos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Poi. Don Efrén, ten a palabra. Bo día, señoras deputadas, señores deputados, presidente, membros do público e da prensa. Ben, por entrar na moción, nos estamos a favor. É certo que xa temos falado aquí moitas veces de que a sanidade pública galega está indo cara ao vagón de cola e moitas veces temos un gran hospital en Lugo e a veces un cascarón baleiro, non tanto, pero parece así. Entón, esta petición que faeron os compañeiros do Grupo Socialista pois é ir a atacar un dos problemas que por desgracia, como ben decía a señora Porto, as estadísticas son unha enfermedade que afecta a moita población e de maneira grave. Entón, nos estamos a favor de que se implementen todo tipo de medidas para poder loitar contra iso. Decía o señor Poi que non lle gusta politizar, pero aquí vimos a facer política e o ensino e a sanidade pública pois dirixen aos políticos. Entón, bueno, por aí esa observación non podemos estar de acordo porque é como funcionan. Non sei como quere dirixila, senón, pero aquí estamos para facer política e a sanidade pública dirixe a política. Por certo, nos últimos 10 anos da Xunta de Galicia con unha política de recortes e de precarización da sanidade moi clara. En canto a súa emenda, nos evidentemente non a temos que aceptar ou non, porque é unha moción do Partido Socialista. Nos estamos a favor desa reclamación, estamos no Parlamento Galego, coincidimos. Non sei se este é un momento de pedila ou non, pero por aí tiña usted razón con esa oráculo que fixo de cal iba a ser a nosa postura e esa, nos imos votar a favor a moción con ou sin emenda. Gracias, señor presidente. Moitas gracias, don Efrén.
Doña Pilar, ten un segundo turno. Con todos os respetos, uso partidista e negar a evidencia e ocultar a permanente negación e a cerrazón de Feijóo para atender os servizos públicos nesta comunidade autónoma e particularmente no medio rural do que tanto presumen defender. Eu creo que vostede si confundiu o que a neuroloxía e a neurocirurxía. Efectivamente, en neurocirurxía si hai garda, hai 6 especialistas de garda os 365 días de ano, pero en neuroloxía, que é a unidade que afecta para o tratamento do ictus, non hai garda 24 horas, de aí que fixéramos a puntualización. Unha cousa é que nos equivoquemos a transcribir e outra cousa é que vostede queira confundir, que se lles dá bastante ben. Mire, a verdade é que levamos varias mocións sobre sanidade e sobre ULA, pero indo concreto deste asunto, esta reclamación, como dixen na outra intervención, xa ven dende o ano 2012, polo menos. Retomouse con forza no 2015 e agora, no 2019, volve a ser un clamor social que se instale no ULA unha unidade de ictus para os veciños e veciñas da provincia de Lugo. Quero lle dicir con isto que chove sobre mollado. Esta é unha demanda pública e notoria de toda a sociedade lucense, porque nos vemos afectados nunha maioría importante por cuestións de idade e outros motivos, máis que outras poblacións de Galicia. Polo tanto, creemos que temos non máis dereitos, pero sí os mesmos dereitos que calquera galego ou galega. De aí que reclamemos esta unidade de ictus. Temos o que vostedes din, un hospital de referencia, pero para nós estáse convertindo e para moitos veciños e veciñas nunha referencia do xeito lento e cansino de facer política con servizos públicos como a sanidade por parte do goberno galego. Demandas constantes de persoal, de servizos de hemodinámica, de equipos robóticos como Da Vinci, dunha unidade de ictus agora. Onde teñen as orellas os señores do Partido Popular? Onde están os seus intereses para esta provincia? Están en Santiago ou están cos veciños e veciñas da nosa provincia? A realidade da sanidade desta provincia, da sanidade lucense, baixo os sucesivos gobernos de Feijóo, queda resumidas rapidamente se facemos un par de búsquedas en Google. E aí encontramos rapidamente titulares que ano tras ano nos repiten o mismo. 17 de xaneiro do 2012, a DACE reclama a creación de unha unidade de ictus en el ULA. 9 de febreiro do 2015, piden para el ULA unha unidade de ictus. 15 de outubro do 2019, unha campaña cidadá pide unha unidade de ictus. Son 3 exemplos, pero de verdade que cunha somera búsqueda en Google van a atopar moitos máis. O certo é que aquí o que doe é ver como o goberno de Feijóo na Xunta de Galicia nos desprecia e non nos trata en igualdade que a outros galegos e galegas. E eu entendo que, ao mellor, desde San Caetano non é fácil ser sensible ás necesidades dos veciños e veciñas da provincia de Lugo, pero para iso están vostedes, para representar a toda a poboación desta provincia e poñer de manifesto as nosas necesidades. Nós non estamos pedindo luxos, estamos pedindo simplemente que no ULA se nos atenda como veciños e veciñas que somos de Galicia en igualdade de condicións que outras persoas, porque pagamos exactamente os mesmos impostos e temos exactamente os mesmos dereitos. Moitas gracias. Muchas gracias, doña Pilar. Señor Poi, su turno. Gracias, señor presidente. Vamos a ver. Mire, señor Castro, siempre es momento de pedir lo que se nos debe a los gallegos. Al menos en eso supuse que teníamos de acuerdo. Existe una diferencia entre hacer política y politizar por intereses electorales. Una cosa es hacer política y gestionar los bienes públicos, y otra cosa es politizar las reclamaciones y pretender lo que se quiere pretender con esta moción. Yo creo que la diferencia es bastante clara y como ustedes son expertos en politizar las cuestiones en lugar de hacer política, no tengo que explicarse. Insisto, señora Porto, en que, además de no haber tenido mucha preocupación por esta moción, más allá de sus intereses electorales, y como se muestra el hecho de no ser capaz de redactarla de forma correcta ya de la primera, vale, tenemos guardia en el ULA tanto de neurocirugía como de neurología. ¿Vale? El Hospital Universitario Lucus Augusti es un hospital de referencia de tipo 2, según el Plan Gallego de Ictus, y por lo tanto el neurólogo es imprescindible, y lo tenemos. ¿Vale? El plan está funcionando en sus dos niveles, está funcionando en su nivel médico y está funcionando en su nivel de formación. ¿Vale?
tanto para la gente, para el ciudadano, para que conozca cuáles son los motivos por los cuales debe acudir a los servicios de urgencia, a los servicios médicos por este asunto, como en cuanto a los profesionales. Sigo insistiendo que a nosotros nos parece muy bien reclamar una unidad de ictus, como la que ustedes piden, pero que los otros dos puntos son ilógicos pedirlos cuando ya están funcionando. Y, evidentemente, me veo en la obligación de insistir que sin cuartos no se puede hacer. Y por eso nos tienen que pagar lo que se nos debe, cosa que, por lo visto, el bipartito que tienen allí tampoco quiere hacer. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Poi. Don Efrén. Sí. Ben, pouco máis que engadir. Nos volvemos a insistir que ante a política, que é a forma de facer política do Partido Popular, nos politizaremos, como decía o señor Poi, pero vostedes recortan, son os especialistas en recortar en sanidade pública. Pois ante a política de recortes, nos estamos a favor dunha política de mellora do sistema público de sanidade e, polo tanto, mantémonos nesa forma de politizar as cousas que pedir unha sanidade pública galega mellor. Pois seguimos politizando neso e votaremos a favor. Moitas gracias, don Efrén. Doña Pilar, ten un turno de peche dun minuto. Ben, politizar é mezclar churras con merinas, que é o que veñen a facer vostedes con esta emenda que presentan, dicindo que non se pode crear unha unidade de ictus porque non hai fondos do Estado. Mira, a unidade de ictus, xa lle dixen, vense reclamando desde o ano 2012, desde o ano 2012, vostedes gobernaron aquí, gobernaron alá, e agora resulta que non o poden facer porque o Goberno Central non fixo os ingresos totais que lle correspondían a Galicia. Non é unha cuestión de vontade política, non é unha cuestión económica, moito menos que se deba a transferencia de fondos que poden vir do Estado. Eso non o poden facer así, e moito menos condicionar o apoio a esta moción con esta emenda que, sinceramente, non aporta. O único que fai é desviar a atención. Intentan condicionar con algo que non influye para poder ter ou non ter esa unidade de ictus. Nós non lle estamos traendo aquí por capricho esta ou outras mocións relacionadas con sanidade na nosa provincia. Non é que o Partido Socialista na provincia de Lugo, a veciñanza ou os profesionais que traballan na nosa provincia nos volvéramos tolos ou nos dera un ataque de egoísmo e quixéramos ter moito máis do que hai noutras provincias. Nós queremos exactamente o mesmo que hai noutras provincias. Queremos ter os mesmos dereitos e nun momento determinado nos vemos nunha situación de enfermidade. E supoño que vostede e a súa familia e todos os que estamos aquí sentados e os seus veciños quererán exactamente o mismo. Iso é o que pensamos a inmensa maioría de galegos e de galegas. E remato xa. Se a vostedes isto non lles parece defender os intereses da provincia, pois evidentemente non están na mesma labor política que estamos nós. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Señor Poi, brevemente, déxeme que diga unha cousiña. E dentro do espírito navideño que nos embarga a todos hoxe. Falaba vostede de perplexidade. O perplexo é o que están facendo vostedes ca sanidade pública. Eso sí que é perplexo. E non vou citar casos porque están todos aí ben encima da mesa, ben fresquiños. Eso sí que deixa perplexo a calquera. Eso sí que deixa perplexo a calquera. Sabe sobre todo a quen, señor Poi? Sobre todo os que teñen a mala sorte de sufrir un ictus. Eso sí que se quedan perplexos. E non é unha preocupación solo de que estamos debatindo, estando debatindo agora aquí. En moitas ocasións, teñense feito eco desta preocupación os veciños da provincia de Lugo que tamén están preocupados. Por lo tanto, eu creo sinceramente que cando se fala de cousas tan serias non hai que banalizalas, porque é moi serio. E o perplexo non é que aquí se debata eso. O perplexo é non ter un servicio público esencial como é este, que se o teñen noutros sitios e, como sempre, nos parece que temos que ir á cola. Ben, dito eso, sometemos a votación o punto número 6, que é a moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar a creación dunha unidade de ictus no ULA. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 7,
que outra moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar medidas contra a praga de roedores que sofre o agro lucense. Para expoñer esta iniciativa ten a palabra o señor Raposo. Sí, hola, buenos días. Bueno, desde fai un tempo, xa un tempo atrás, pois bueno, estas ratas que se chaman ratas toupeiras, pois visitaron, parece ser, anos atrás, os municipios de alta montaña, pero, bueno, o visitaban dunha forma como era os toupos e como era outro tipo de ratas que non había un daño excesivo, e hasta o ano 2007 que houve tamén algún problema deste tipo. No ano 2019 sí que a verdade que o tema pasou a ser un problema gordo, porque afecta a municipios de montaña, municipios que teñen que recoller un montón de forraxe para que poder, porque dado a climatoloxía, pois o seu gando está moito tempo nos establos e teñen que recoller un montón de forraxe para que, bueno, pois poder albergar este gando, non? Isto dificulta totalmente porque, bueno, estas ratas o que viven das raíces das servas e trituran o campo como se fora unha fresadora e entón, pois, os ganaderos o que van a recoller aí é, pois, o forraxe envolto de terra onde, pois, o gando non come logo ese forraxe e recollen, pois, moitas menos cantidade, non? Isto púdose haber amañado, pois, porque nun tempo... Fai un tempo atrás, pouco tempo, no ano 2019, un grupo de ganadeiros, concretamente do Ayuntamiento de Triacastela, conxuntamente con algún sindicato agrario, pois acudiu á Xunta de Galicia e, bueno, en principio non lle deron importancia a ningún tipo, o que lles acudiron á Consellería, a Delegación de Medio Ambiente, os mandaron á Delegación de Medio Rural, lles deron voltas de todo tipo e, bueno, o que lles falaban naquele momento era que era un tema pasajero que afectaban moi poucas hectáreas e que non se iban meter a temas puntuales en cada lugar e que eso que xa pasara anos atrás e que, bueno, que o tempo lle podía dar solución. Bueno, pois o tempo a solución que lle deu de que aquela eran 3 ou 4 pradeiras no municipio de Triacastela e onde hoxe son 3.000 hectáreas na zona toda de montaña afectando pois ayuntamientos como, bueno, creo que o Alto de Caurel, o Alto das Nogais, Triacastela, Piedrafita, Samos, e estendéndose dunha maneira brutal por todos os lugares nas pradeiras destas de montaña. Bueno, pois isto hoxe é un problema e a Consellería, en principio, pois a verdade é que non tomou determinada medida ninguna porque o tema sigue, as ratas siguen campando as súas anchas por todos os lugares e a verdade é que está generando un serio problema en zonas de montaña que xa se ven afectados por outras circunstancias, por circunstancias de o temporal, por circunstancias da fauna salvaxe, por determinadas circunstancias que cada vez, pois, bueno, isto é máis difícil vivir no rural e a verdade é que eu me digo, que pena a legislatura do rural. Onde está a legislatura do rural? Porque, bueno, a verdade é que estuve un día destos atrás, que algún alcalde que está aquí pois, tamén estuvo, escoitando pois unha charla do conselleiro de Medio Rural, onde pois viña, parece ser que elaborar unha lei viña a recoller pois, bueno, sugerencias e parece que había remedio para todo. Non sei se sería un tema electoral, se sería un tema que, bueno, había remedio para todo, había diñeiro para todo, pero que non hai diñeiro para erradicar pois, este tipo de problema, que é un problema moi gordo. A verdade é que algunha experiencia podía ter a Consellería de Medio Rural se van ao ano 2007 ou 2009. Este problema existiu no Ayuntamiento de Piedrafita no ano 2007-2009. De inmediato nuns pastizales se puñeron en marcha medidas e se controlou o que é este tipo de praga, non? Entonces, a verdade, bueno, levamos un ano con este tema, está totalmente extendido e Medio Rural pois sigue, bueno, pedindo datos, pedindo
papeles e o tema está que cada vez, pois, con pasos agigantados, se estende totalmente a todos os lugares e isto pois pode ser un problema a corto plazo. Dado agora estamos no inverno, sí, pero volvo brao e xa non son 300 hectáreas nin en 10 lugares, senón que son 3.000 hectáreas e de aquí a primavera ou ao brao que se empezará a recoller outra vez o forraxe, pois estará o campo contaminado se non se toman medidas urgentes xa do que é de mirar de erradicar este tema ou buscar algunha solución mientras para paliar estes daños mientras non se erradica a plaga. Eu creo que con mirar para outro lado non se soluciona nada e o que se está facendo en medio rural neste caso é mirando para outro lado, non? Noutras comunidades autónomas que pasou isto, pois están controlando, parece ser que a praga, e aparte de controlala, pois están un pouco buscando medidas para cubrir os daños, non? Véxase a zona de Asturias, véxase en Castilla e León tamén hai problemas deste tipo, e están mirando o tema con especial interés, parece ser que no sistema na zona de Aragón, non? Entonces, pois, bueno, eu creo que a verdade son temas moi delicados o que están sofrindo os ganaderos e a verdade que os gobernos autonómicos deben estar, pois, para arranxar este tipo de problemas e estes e outros, aunque parece que son problemas menores, pero son problemas menores se se collen a tempo. Se non se collen a tempo, pois se estenden e hoxe xa non é un problema menor e dentro de un ano supoño que será un problema moito máis gordo se non se toman medidas. Entonces, pues, bueno, a verdade que son temas que hai que intentar poñelos en marcha o antes posible. Rematou o seu tempo, moitas gracias. Duque Frén, seu turno. Non sei. Ben, por parte do noso grupo imos estar a favor desta moción. É certo que é unha praga que preocupa moito e preocupa moito o rural, como sempre. Por desgraza, últimamente o rural recibe varios golpes así e por parte das administracións, pois, como ben decía na súa exposición, pois non se actúa todo o rápido que se debe ou non das formas que se debe. Vemos como pasou ca vespa velutina, que se tomou a broma ou se reaccionou tarde e ahora unha praga xa que non... Bueno, xa estendida por todo o país e isto comeza así e se non se poñen as medidas necesarias para o seu control e se aporta diñeiro para a investigación de como controlalo, pois vai supoñer graves perjuicios, xa o está supoñendo, pero van ir a máis para o rural e o que falaba o Partido Popular da legislatura do rural e ao mellor por este camiño podería ser a legislatura da morte do rural. Entón, nós estamos totalmente a favor desta moción, que se estudie, que se reaccione a tempo, que non se faga como se fixo outras veces, como xa decía aquí o compañeiro, que xa houve mostras deste comenzo e non se estuvo actuando, e agora, bueno, imos tarde, pero podes actuar, pois, que se tomen esas medidas e tratemos de salvar o rural. E, evidentemente, os que xa están afectados, pois hai que compensalos de alguna maneira, porque é un sector que duramente chega a fin de mes, por decirlo de alguna maneira, e con estes golpes, pois, non teñen capacidade económica para solventalo. Polo tanto, estamos a favor de instar a Xunta que reaccione e reaccione por unha vez a tempo e mirando de verdade para o rural. Moitas gracias, don Efrén. Creo que por o Grupo Popular vai ter a palabra don Jesús Núñez. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días, señoras e señores diputados. Un especial saludo para todo o público que nos acompaña hoxe e desexar tamén un feliz ano para todo o mundo. Mire, señor Raposo, todo isto iníciase públicamente, vámonos a retrotraer ao seu momento, no mes de finales de abril, coincidindo que paradoxa coas eleccións municipales. Iníciase unha denuncia pública por parte do portavoz socialista no Concello de Triacastela. En aquel momento, a alcaldesa de Triacastela e xefa territorial de Medio Rural convoca aos veciños
aos gandeiros afectados, chegase a un acordo de esperar a ver, porque era a ver o que sucedía ca corredores, era un tema circunscrito ao monte de Biduedo no concello de Triacastela. Curiosamente desaparece a praga, como ustedes lles chaman, aínda que para ser praga habría que declarala, hasta finales de outubro, que curiosamente volve a haber eleccións. Parece que é unha praga cíclica electoral. Ben, en ese momento a Xunta empeza a tomar medidas, lóxicamente, con cautela, con xeito e facendo medicións correctas do problema. A primeiros do mes de noviembre, desplázase a Triacastela e convócase unha reunión a todas as persoas afectadas por parte do director xeral de Gandeiría, acompañado da xefa territorial de Medio Rural, curiosamente, a alcaldesa de Triacastela e unha das persoas máis interesadas en este tema. En ese momento, propónselles aos veciños de Fonfría e o Biduedo, que é onde estaban máis afectados en ese momento onde se inicia, que se procede a un tratamento inmediato que é a roturación das terras. Os veciños rexeitan ese sistema porque consideran que é lesivo para os seus intereses, teóricamente porque levantaría as pedras e a roturación contribuiría a causar máis prexuicios que beneficios. En ese momento inicianse contactos tamén co Goberno en funcións ca ministra de Transición Ecolóxica e todavía en Medio Rural están á espera da contestación, porque depende en este caso, a autorización para a solta de rapaces e para o tratamento de fosfato de aluminio, que parece ser que é o sistema máis adecuado, pero que ten que ser feito baixo control técnico e por personal especializado. Estamos esperando que contesten. Supoño que, como están en funcións, pois non terían un momento para facelo. Ben, a partir desta toma de contacto do director xeral de Gandeiría, créase e ábrese, dase participación en todos os concellos. Eu son o alcalde dun dos concellos afectados. Convocamos a todos os gandeiros e temos 2 gandeiros no concello que nos presentan reclamación. Nosotros, pois a verdade que non nos sei, cada un sabrá máis ou menos. Pero acórdase por parte dos gandeiros, que xa digo que son as persoas que saben como teñen as súas praderas, pospoñer, como en aquel momento estábamos en pleno período de chuvias, pospoñer hasta despois do ponte da Constitución. Desgraciadamente, como seguimos co período de chuivas, acordouse pospoñer a reunión co conselleiro e co personal de Medio Rural hasta despois de Reixes. En isto estamos esperando a que os afectados nos digan exactamente que é o que hai que facer. O que hai que facer, consensuando medidas, non podemos olvidarnos de que en outro momento que sucedeu optouse pola medida máis radical que foi o veneno para acabar ca plaga, que en este momento non se podría utilizar o rodendicida que en aquel momento se utilizou porque está prohibido, non está no catálogo de produtos autorizados. Falan vostedes tamén na súa moción de que outras comunidades parece que son moito máis áxiles en este tema. Bueno, Asturias abriu, único que fixo, non propuxo máis medidas, como se propuxeron aquí, de roturación, de limpieza, etc., senón que abriu unha línea económica dotada con 80.000 euros, ao cual non acudiu ningún solo labrego, nin un solo. Entre outras cosas, porque iba condicionado a que o terreno estuvera asegurado, cousa que, lóxicamente, ninguna aseguradora asegura un terreno que está contaminado. Entón, leccións en tratamento da plaga, eu creo que non, porque no 2010 acabouse ca plaga, incipiente, como é ahora mismo, falan de 3.000 hectáreas afectadas, o rexistro da Xunta solamente falan de 1.500 hectáreas, que é o que hai denunciado realmente, e ante iso nos temos que limitar. Esperaremos tamén que por parte do Ministerio nos contesten adecuadamente o tratamento que hai que utilizar, sea o fosfato de aluminio, que parece que é o que dicen os técnicos,
ou solicitar o rodendicida que se utilizou no ano 2010 ou a solta de aves rapaces, que sería outra das posibilidades de controlar. E vamos, reiterar que é moi paradóxico que todo isto suceda en épocas electorales, que se denuncie por parte de xente políticamente interesada sin un remedio claro que expoñan nin unha solución factible. O conselleiro, o viernes pasado, en Arnogais, manifestábanos a todos os que estábamos ali, ademais de, por suposto, garantizar que todas as ficas afectadas non se van a ver implicadas para nada na declaración da PAC, que non vai a ter nada que ver, e todas as que así o estén van a computar exactamente igual, e tamén manifestaba que, en canto houvese medidas que se poderan adoptar, que se iban de inmediato a poñer en marcha. E é por todo isto que nós propoñemos unha emenda de sustitución que os portavoces teñen a súa disposición para a súa consideración. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Señor Raposo, un segundo turno. Sí, bueno, a verdade é que, mire, eu reuníme con ganadeiros que estuveron nesa reunión, que foi o director xeral non sei se así ou non, eu non estaba ali, pero mira, chegou e a verdade é que se encontrou ofendido porque tuveran a reunión co sindicato, unha cousas e outras, e dicíalles, traedes o champán. E os ganaderos creeron que xa estaba o tema solucionado porque lles pidió champán, pero o champán era que lles dixo, porque traedes o champán porque tiñais que nos invitar a champán porque vos adelantamos unha subvención estos días. Oiga, vamos a ver, xa non iba o problema da rata, iba a venderlle que se adelantara a subvención, por favor. Eu non digo no tema de ningún alcalde, ningún diputado que hai aquí que vendera estas cousas, ni moito menos, pero que se digo é que non é dun director xeral de ganadería de estar con estes temas e invitalo a champán porque se adelantara a subvención. Vamos a ver. A verdade é que a zona de montaña parece que ven moitos castigos nela, porque noutras zonas igual non afecta isto, igual afectan outras cousas, pero hai algo moi importante que eu teño falado desto moitas veces, que nas zonas de montaña agora se está co tema da enerxía limpia, pois metendo generadores eólicos por todos os lugares, que iso ten unha gran riqueza ás persoas que lles colle os terrenos, ben comunidades de montes ou ben terrenos particulares ou ben os ayuntamientos, non? Fai sostenible con unha cantidad de dinheiro importante a donde se montan generadores. Bueno, a persona que lles fala é alcalde dun ayuntamiento que ten o 97,7 en Red Natura. Aí non se privou a Xunta de Galicia de meter zona total de Red Natura. Excepto o eixe da autovía, o resto é todo Red Natura. Aí onde se poden poñer generadores eólicos, non se pode poñer nada. Por Red Natura que reciben os ganaderos de Piedrafita e o Ayuntamiento de Piedrafita, cero pesetas. Leva 4 anos recibindo 0 pesetas. Sabe quanto se recibe por Red Natura noutros lugares de Europa, en outros lugares de España, os ganaderos por estar en Red Natura? Pois retraen o 10% da PAC nalgún país e ese 10% lle incrementan as subvencións aos ganaderos. Aquí, a Xunta de Galicia, 0 peseta neste tema. 0 pesetas. Entonces, vamos a ver, a zona do rural ou a zona da montaña, pero por favor, a zona do rural ou a zona da montaña, o que nos trouxo, lobos, con subvencións, osos, con subvencións. Os lobos devoran o ganado. Estes días de atrás, nunha ganadería, nun pueblo se chama Liriñares, nunha noite lle desapareceron 4 xatos que estaban fora, porque as ganaderías se foron estendendo, e non teñen agora forma de metelas dentro, entonces alberganas en fincas onde hai pinos, onde hai... Entonces, nunha noite desaparecen 4 terneros, outra noite desaparece outra noite desaparece unha vaca. Vamos a ver. Os osos collen tamén os terneros, parece ser, nunha zona, e enterran os terneros, porque o oso no momento mata o ternero, non dá comido, enterro, e aos poucos días como ternero. Para iso hai subvencións da Xunta de Galicia por programas de oso pardo. No programa do oso pardo, no ayuntamiento, que está o ayuntamiento tamén... Gracias. Rematou o tempo. Gracias, quedo logo para a próxima. Bueno, xa non se preocupe, vostede xa fixe un recorrido pola fauna que hai por aí. Don Efrén, ten un segundo turno. Sí, ben, home, eu creo que afirmar que as ratas aparecen en época electoral, home, non é un pouco, non sei por onde tomalo, pero non sei,
Non sei por onde tomalo, pero parece pouco serio se lle di a algún dos afectados a praga que existe, non? Entón, parece pouco serio que se aluda a que só sae cando hai, como se fora un invento, quixo decir, non? Bueno, dígallo a quen lle afecta a súa paradería, a ver se concorda con vostede. Bueno, falou dunha serie de cousas e que viñan directores xerais, o que hai que facer é un traballo serio científico. Está moi ben que se acerquen os problemas aos políticos ou que nos acerquemos, pero evidentemente para solucionar unha praga hai especialistas que non son os políticos e o que hai é que os políticos destinar diñeiro para que eso se solucione. Dicían que no 2010 que acabaron ca praga, bueno, eso se acabou, pero non a erradicaron. Entón, habrá que seguir traballando neso, porque se reaparece, e se está, e discutía dos números, se son 1.500 hectáreas ou 3.000, bueno, o caso que hai afectados e moitos, e o que lle afecta, dalle bastante igual cal sea o número. Póñanse a traballar neso e doten diñeiro e medidas para acabar con esa praga, porque o resto, mire, que lle digan os afectados, non, que iso é politizar, é todo politizar. Calquer medida que lle afecte a Xunta de Galicia é facer política e politizar. Bueno, pois están aí para eso, e se lles dá pereza gobernar e non queren solucionar os problemas das galegas e dos galegos, pois váyanse. Pero mentras estén, que van estar só hasta as seguintes eleccións, poñanlle solucións aos problemas, e se non, non traten de tontos. Porque decir que as ratas aparecen en períodos electorais, home, eu creo que tratar os gandeiros e gandeiras afectadas de tontos. E o que nos este oindo decir esas cousas, pois seguramente se sinta moi decepcionado con unha reflexión como esa. Moitas grazas. Moitas gracias, don Efrén. Señor Núñez, ten o seu turno. Moitas gracias. Bueno, evidentemente, creo que das miñas palabras se deduce e se entende perfectamente que os técnicos estuveron traballando sobre o terreno e que se está con unha recopilación de zona afectada para fixar o territorio e o número de persoas afectadas. Por parte dos técnicos, que son os que teñen evidentemente que traballar, non podemos pedir, como dice o portavoz do bloque a erradicación, porque estamos falando dunha especie autóctona, entonces digo eu que algo terán que decir os expertos no tema e, sobre todo, a xente que ten competencias, sobre todo no Ministerio de Transición Ecolóxica, xa digo, e tamén por parte da Xunta de Galicia, lógicamente. Entón, xa digo, desde o momento que se ten constancia das denuncias por parte dos gandeiros, técnicos da Xunta desplázanse á zona afectada, toman nota, proceden á evaluación do problema, reunidos con eles acordan pospoñelo en función da climatoloxía, que veremos agora cando as terras se recuperen das choivas, si como algúns técnicos dicen que vai afectar moito as inundacións nas rateiras ou vai a seguir habendo as mismas, bueno, pois todo iso vámoslo a saber agora, precisamente en función deses criterios técnicos é polo que se pospón a reunión cos gandeiros en un primeiro momento hasta despois do Ponte da Constitución, en un segundo momento a petición dos gandeiros afectados hasta despois de Reixes. Eu creo que sería oportuno esperalo a tomar as decisións para tendo a maior parte de información posible do problema. E non teñan a menor dúda de que desde a Consellería de Medio Rural se está traballando a fondo no tema e moi seriamente e, sobre todo, tendo en conta que, volvo a repetir, a delegada a xefe territorial de Medio Rural e a alcaldesa de Triacastela, que en máis que ela vai estar sobre o tema, o conselleiro, así se lle trasladou o venres en Arnogais, nunha xuntanza que tuvemos, están, créanme, a disposición dos gandeiros para tratar de solventar o problema. Eso sí, dentro da legalidade e dentro das medidas que se podan tomar, non podemos olvidarnos que é o control de unha plaga de unha especie autóctona, non é nada que viñera de fora, nin que non existira no terreno, que, afortunado, desgraciadamente, convive con nós de toda a vida.
En canto a outras invasións foráneas, etcétera, que houve, bueno, pois eu creo que se está traballando seriamente, tratando de controlalas con éxito, eu creo que relativo, dentro de, refirmo a velutina, dentro do posible. Gracias. Gracias. Moitas gracias, señor Núñez. Señor Raposo, ten vostede un minuto para turno de peche. Bueno, como teño un minuto só, intentaré resumir moito as cousas. Bueno, a verdade é que gracias que tocou nun ayuntamiento amigo. Se toca nun ayuntamiento enemigo como o meu, deixanme comer as orellas. Pero, bueno, tocou nun ayuntamiento amigo e o problema sigue aí. Hai que solucionarlo antes posible. Hai que dar solución antes posible. Pero, bueno, eu referíame un pouco que, claro, que hai diñeiro para todo menos para determinadas cousas puntuales. Saben onde se pode arreglar isto? Cando empecen a vida a Lugo como pasou cos xobariños. Levábamos 8 anos peleando cos xobariños, acabamos con todo ali, revolvennos todo, chegan a Lugo e rapidamente buscaron arqueros, buscaron unha forma de que hai que pillalos, que hai que matalos. E as ratas, cando veñan comer os cables a Lugo dos semáforos, cando veñan a ver cousas, pois posiblemente, ou veñan a estropear jardines, pois posiblemente a Xunta se dará prisa, porque, bueno, claro, os ganaderos parece ser que non doen tanto como das ratas. Nos pasou aquí o Partido Popular, pois posiblemente vai votar conxuntamente unha proposta, non estamos de acordo porque con un punto solo non soluciona, e porque leva un ano xa este tema de largo, e se a Xunta ten que empezar a tomar medidas agora, ou tomar medidas, eu creo que este tema tiña que tomalas desde fai moito tempo, entonces nos vamos votar a moción íntegramente como a presentamos, porque non ten sentido agora isto. Gracias. Gracias. Gracias, señor Raposo. Bueno, entendo que non admite vostede a emenda do Partido Popular e que votamos a iniciativa nos seus termos. Entendo ben? Sí. Eu que entendo que vostede non aceptou a emenda do Partido Popular e que votamos a iniciativa nos seus termos, non? Claro. Moi ben. Bueno, pois sometemos a votación. Votos a favor? 13. 13 votos. Votos en contra? 12. 12 votos, por tanto, queda aprobada esta iniciativa. Non hai abstencións. Pasamos ao punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do BNG en relación verbo dos acordos do Comité de Ministros do Consello de Europa sobre a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra don Efrén. Ben, pois, por desgracia, esta é unha moción de emerxencia lingüística. Vemos con preocupación que os datos de uso do galego e de conocemento do galego entre a xente nova no noso país son máis que preocupantes. Por primeira vez, rapaces de menos de 14 anos non saben falar en galego e algúns declaran non entendelo. Isto non é algo que suceda porque sí. Sucede dun feito que hai 10 anos o Partido Popular pois firmou o decreto mal chamado plurilingüismo, no que declaraba unha guerra aberta ao uso do galego. O uso do galego no ensino e o uso do galego en todas as súas... Moitas veces hai discursos de nos imponen el gallego, plataformas apoiadas ao uso de plataformas como Galicia Bífida e agora xa cambiaron o nome de Galicia Bilingüe para Hablemos Español, que os define moito mellor, apoiadas por dirixentes do Partido Popular, que están en contra do galego. Non sabemos por qué, pero molestalles calquer cousa que teña que ver con a identidade nosa e con a cultura, porque a nadie se lle pode escapar que o galego é cultura. Por o discurso do Partido Popular sempre nos chaman os do BNG como extremistas e que, bueno, poñemos alarma onde non hai, pero despois topámonos con a realidade das enquisas e a realidade de órganos independentes, como entendemos que son os da Unión Europea, que xa non é a primeira vez, pero neste último informe da Carta Europea das Linguas e Rexións Minoritarias decían que o Goberno do Estado español e da Xunta deben modificar a Lei Orgánica do Poder Xudicial para garantir o uso das linguas cooficiais nos procedementos xudiciais a pedimento dunha das partes, mellorar o uso das linguas cooficiais na administración do Estado nas comunidades autónomas e eliminar
as limitacións ao ensino en galego en Galicia. En 2001, o Estado español adheriuse a esta Carta de Linguas Minoritarias e no seu artigo 8 compromete as autoridades a ofrecer unha liña de educación preescolar e de ensino primario, secundario, técnico e universitario en lingua galega. Este compromiso non é que fora incumplido, é que ese decreto que asinou o Partido Popular iba totalmente en contra deso. Non só limita o uso do galego no ensino, senón que proíbe o uso do galego, proíbe moito máis alá de impoñer, como dicen, vostedes non o suelen decir, pero os seus amigos estes da extrema dereita si din que se impón, proíbe o uso do galego en asignaturas como as matemáticas, porque se ve que as nenas e nenas galegas non son capaces de entender 2 más 2, 4, sino 2 más 2, 4, si, entenden o mellor. Bueno, pois non é que o diga o BNG, e non é que o diga a Real Academia Galega, que tamén estuvo en contra deste, e non é que o diga a Mesa para a Normalización Lingüística, senón que o diga o Consello de Ministros Europeos, que entendemos que vostedes tamén considerarán independiente e que, polo menos, comprado polo BNG non pode estar ese informe. Entón, propoñemos unha serie de medidas para empezar a reverter este acoso e derribo á lingua galega, que o Pleno de Deputación apoia as medidas referidas ás autoridades españolas que o Comité de Ministros do Consello de Europa, na súa xuntanza do pasado 11 de decembro, aprobou en relación co cumprimento da Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias, e instar o Goberno do Estado e a Xunta de Galicia o cumprimento das mencionadas recomendacións, en especial no que se refire a que Galicia se dote dun modelo educativo e que garanta os dereitos de galego falantes e asegura a vitalidade do noso idioma. É importantísimo. A base desta diminución do uso do galego, e non só do uso, senón xa de comprendelo, foi ese decreto lingüístico. Vemos outros lugares europeos ou outras comunidades autónomas do noso país ou nacións sin Estado que teñen outras linguas con outro tipo de gobernos que defenderon a súa lingua, defenderon a súa cultura e non só non perden falantes, senón que os ganan. O galego que partía dunha situación moitísimo mellor que as desas linguas de outras comunidades, agora estamos quedando a cola. E como sigamos con estas políticas, pois o galego vai desaparecer. E nós non o imos permitir. Nós imos defender sempre a lingua galega, ali todas as linguas, pero a nosa que é a galega, e estar en contra dunha lingua, prohibir unha lingua no ensino, non ten outro nome que fascismo. Xa se deu noutras épocas e o galego sobreviviu, e vamos loitar contra eso. Polo tanto, fagan caso desta moción, fagan caso a Unión Europea e loitemos todos por salvar o galego. Moitas gracias, don Efrén. Por o Grupo Popular vai intervir, creo, o señor Bamonde. Así que, don Agustín, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Moi bo día a todas e a todos. Señor Castro, cada vez que aparece o informe sobre as cartas regionais, o Bloque Nacionalista retoma a mensaxe apocalíptica en relación co galego. Non se preocupe por nosoutros, señor Castro. Nosoutros non temos absolutamente nada en contra do galego. Todo o contrario. Como vamos a ter algo en contra do galego nosoutros, que precisamente somos a formación política que impulsou as medidas normativas favorecedoras da restauración do galego? Como vamos a estar nosoutros en contra do galego se somos conscientes de que a nosa posición entronca coa maioría social de Galicia? E vostede o decía, por un lado, o nacionalismo acusa ao presidente Feijóo de ser pouco menos que Eudemo porque quere eliminar o galego. Por outro lado, os outros grupos, Vox, Antes, Galicia Bilingüe e demais, demonizan o presidente Feijóo porque, ao parecer, o que quere eliminar é o castelán. Se é certo o modelo aristotélico de que no punto medio está a virtude, pois, lóxicamente, nosoutros debemos de estar aí. Señor Castro, eu recomendaríalle que se preocupara máis da bancada que ten ao seu lado. Por unha razón moi simple, este informe europeo a quen lle pon deberes importantes, deberes serios, é fundamentalmente o Goberno central. E mire vostede, pensar
que este Goberno central, que está en funcións, máis ben en disfunción, este Goberno central que non ten tempo para atender as pensións, que non é capaz de atender a paga dos funcionarios, que non é capaz de evitar o peche das Pontes, nin evitará tampouco o de Alcoa, que non é capaz de pagar o que debe. Como pensa vostede, señor Castro, que vai a ser capaz de modificar a lei orgánica do Poder Judicial? Como vai a ser capaz de implementar medidas para o impulso das linguas minoritarias nas administracións públicas? Eu lle recomendaría que lle encenda unha vela a San Felicísimo, o patrón dos imposibles, a ver se esa iniciativa que presenta acada algo de eco nas filas que o secundan. Mire vostede, o decreto, nosotros evidentemente apoyamos todas as resolucións do comité, como ben dicía vostede, foi o presidente Aznar quen incluiu a España en ese organismo e, ademais, co máximo nivel. A discrepancia en relación co decreto do plurilingüismo que nos 3 últimos informes se ven producindo, sabe vostede que obedece a unha diferencia de criterio sobre como se debe de entender a normalización lingüística. É vostede perfectamente consciente, Enrique Monteagudo aclarou de maneira perfecta que hai 2 maneiras fundamentales de entender a normalización. Nun extremo, a normalización se identifica con eso que se chama monolingüismo social, é dicir, a implantación exclusiva do galego na vida pública. No outro extremo, a normalización entronca co que se chama o bilingüismo, é dicir, a coexistencia pacífica das linguas en igualdade de uso normativo. Ben, ese primeiro criterio que defende o nacionalismo, que o defende porque obviamente entronca claramente co seu concepto nuclear de nación, tamén é o que sigue o Comité Europeo, que considera que a normalización debe facerse a través da inmersión obligatoria na lingua minoritaria. Pois ben, señor Castro, nosoutros discrepamos dese criterio, a Xunta de Galicia tamén, e defendemos o criterio do bilingüismo, non o do bilingüismo segregador, senón o do bilingüismo integrador. Para nosoutros, unha Galicia bilingüe será aquela en que o conxunto da sociedade teña unha capacidade suficiente para manexarse no uso das 2 linguas, tanto na fala como na escrita, e para manexarse, dende logo, con liberdade de uso. E, señor Castro, nosotros sí que defendemos a vixencia do decreto do plurilingüismo. Sabe vostede perfectamente que ese decreto naceu como consecuencia de 2 circunstancias. Unha, o fracaso rotundo das políticas lingüísticas do bipartito e a reacción social en contra que provocou que o Partido Popular tuvera que incluir no seu programa electoral a derogación expresa desa normativa do bipartito por un lado e por outro a elaboración de políticas lingüísticas basadas no criterio de que a poboación galega maioritariamente se inclina na resolución do problema lingüístico por solucións de carácter bilingüe. Ese decreto, señor Castro, está respaldado pola cidadanía, porque o Partido Popular ganou esas eleccións con maioría absoluta. 8 resolucións xudiciais avalan a súa vixencia e a súa validez. Digan o que digan, trouxo paz social a este problema. Cumple os principios da Lei de Normalización Lingüística e do Plan Xeral. E por esa razón, señor Castro, nosotros mantemos esa vixencia. Ademais, non esqueza que, a pesar do que dice o informe, os datos combinados dese informe cos do IGE dan unha circunstancia esperanzadora. Frease a caída do galego. Por vez primeira, o número de galegos falantes aumenta. Un punto con relación a fai 3 anos. 58,99% frente a 50,9% de fai 3 anos. Polo tanto, teña ben claro que o noso criterio de liberdade de uso vende bastante millor que o criterio de imposición lingüística que defenden vostedes. Moitas gracias, señor. Moitas gracias, señor Bamonde. Por o Grupo Socialista, ten a palabra doña Pilar García Porto. Ben, a verdade é que non deixa de sorprender que un político como foi don Manuel Fraga cría máis no galego e no galeguismo que os actuais dirixentes do Partido Popular. A verdade é que sorprende ver os cambios de criterio na evolución do seu partido no que respecta á lingua. As recomendacións do Comité de Ministros do Consello de Europa non fai senón máis que corroborar esas eivas
que en torno ao galego veñen denunciando ao largo dos anos a Real Academia Galega ou a Mesa pola Normalización Lingüística. Como non, a Xunta non é quen, unha vez máis, de escoitar nin a sociedade galega, nin as institucións galegas, e agora hai que pasar esa situación vergoñenta de que lle teñan que chamar a atención dende Europa. Pero xa hai tempo que temos indicadores en riba da mesa que aconsellerían a calquera goberno responsable repensar a súa política lingüística, porque, miren, os galegos declaramos un maior nivel de competencia na nosa lingua que os vascos ou os cataláns na súa. Un 91% dos galegos somos quen de falala con normalidade. E no que se refire ao catalán ou ao vasco, os porcentaxes nesas comunidades caen ao 73% e ao 32% respectivamente. En Galicia melloraron tamén dende os anos 90 as competencias en lectoescritura, pero, curiosamente, este punto de partida, que era tan favorable, empeora no momento en que observamos nos últimos anos que se está producindo un proceso de evolución cara ao monolingüismo en castelán, ou dito de outro xeito, que a política lingüística da Xunta acada os resultados contrarios aos que debería de perseguir. Hai unha porcentaxe reveladora que nos di que máis dun 70% dos galegos entre os 65 e os 75 anos emprega preferentemente o galego. Na franxa dos 35 aos 55 a porcentaxe cae ao 46%, entre os 5 e os 20 anos a porcentaxe descende de novo ao 26%, e só o 21% dos nenos entre 5 e 9 anos emprega habitualmente o galego. Que quere isto dicir? Bueno, pois parece dicir que a Xunta está confundindo os contidos educativos coa política lingüística, que os nenos reciben unha boa formación en galego, iso é algo indiscutible, pero sí polo esforzo nas escolas e institutos dos docentes gracias aos traballos de profesionais do ensino, non a vontade dun goberno autonómico. O deseño da política lingüística da Xunta limítase a converter o galego nunha materia escolar máis, sen artellar de verdade políticas de aprecio, de prestixio social, que prolonguen o seu uso fora da aula. Isto, sen dúbida, ten bastante que ver con ese decreto 79/2010, que limitaba ao 50% a porcentaxe do currículum que se pode impartir en galego, excluindo, por certo, as materias de ciencias. Porque para vostedes o galego non é unha lingua plena. Para vostedes o galego non é válido para o ensino da ciencia, nin lles vale para a modernidade, non lles vale para o progreso, e por iso as comarcas con maior poboación, dinamismo económico e nivel de urbanización son os lugares onde a presenza do castelán é maior. Dío a Real Academia Galega ao principio do seu informe. Temos que ter en conta que Galicia é unha sociedade urbanizada, terciarizada e cun importante grado de envellecemento. Cumpre ter isto en conta para deseñar políticas lingüísticas eficaces. Eu atrévome a dicir tamén que somos unha sociedade moderna, unha sociedade de aplicacións, de apps, de novas tecnoloxías, de WhatsApps, de plataformas digitais, pero que nos seguimos diferenciando de outros gobernos, porque, por exemplo, o goberno vasco ou catalán chegaron a acordos coas plataformas digitais para subtitular nas súas linguas as series que emiten. En Galicia isto non acontece. Por poñer un exemplo, un acordo que apenas supera o custo dos 60.000 euros ao ano, tal e como ten recollido a Mesa pola Normalización Lingüística. En este sentido, a Xunta de Galicia é evidente que non o fixo, mellor o considera un gasto superfluo, porque na súa visión o galego parece ser que non está para modernidades. Eu, igual que lles dixen nalgún punto anterior, a verdade é que eu creo que deberían de facer un esforzo por escoitar a sociedade galega e por escoitar tamén as institucións galegas que están poñendo o acento sobre este punto. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Don Gafrén, un segundo turno. Sí, ben, sorpréndeme a súa intervención, señora Augusto. Por algún lado, por outro, era de esperar, pero está ben que acepten que lles dá igual o que diga o Comité de Ministros do Consello de Europa. Sabe aquelo de un que iba en dirección contraria, oye pola radio que va en dirección contraria e dixo un, pois é o que vostede acaba de dicir con o que é a normalización lingüística. Resulta que para a Real Academia Galega a normalización lingüística é unha cousa, para a Mesa é unha cousa,
para o Consello de Ministros é unha cousa, para toda Europa, para os lingüistas en xeral de todo o mundo, non só os galegos é unha cousa, pero resulta que para o Partido Popular de Galicia a normalización lingüística é outra cousa. Entón, pois, con esa explicación xa está. Como a vostedes lles vale, pois dá igual o que diga o Consello de Ministros e dá igual. Para vostedes normalizar é acabar co futuro da lingua galega. Falaba de datos e dime que medra un 1% total dos galegos falantes. Pero vaya o realmente preocupante. Viu o que está pasando na xente moza? Viu como por primeira vez hai nenas e nenos que non entenden nin falan o galego? Eso é o que por primeira vez na historia, despois de 10 anos de política lingüística do Partido Popular, só se explica desa maneira. Entón, vostedes están contentos con eso. E, bueno, e xa o de desvincularse de Galicia bilingüe, home, hubo dirixentes destacados do Partido Popular nas manifestaciones de Galicia bilingüe, o sea, que destacarse. E eso de decir, non somos nin dun lado nin do outro, pois mire, non. O galego ou se defende ou non se defende. O donde están vostedes é no ataque ao galego. Díganlo claramente que lles molesta e que queren facer unha política de desaparición do galego. Bueno, díganlo, salgan con eso e veremos, pero é o que están conseguindo, E veñen con este rollo, normalizar é que a xente sepa falar o galego. E, de feito, o informe cita como políticas negativas, e non cita todas, a política do decreto do plurilingüismo de Galicia. Cita concretamente eso, como cousas a non facer, porque falaba das políticas do Estado e tamén é importante que a administración do Estado fale en galego, pero o realmente grave é o que vostedes están a facer co ensino. Eso é o que vai acabar matando o galego se non desaparecen da Xunta de Galicia. E cita, e por certo, tamén cita como políticas a seguir e como políticas a copiar o denostado inmersión lingüística catalana ou a política vasca. Cita dúas do Estado español como boas e unha como a non seguir, que é a galega. O sea que o mellor os que van en sentido contrario son vostedes. Pero se non fagan un Brexit, porque se non lles vale a Unión Europea... Gracias. Moitas gracias, don Efrén. Señor Bamonde, ten un segundo turno. Sí, gracias, señor presidente. Señor Castro, eu oigo falar, e canto máis o oigo, máis me reproduce a posición que ven mantendo o nacionalismo en relación coa lingua. É dicir, contemplala desde o punto de vista do mito da caverna de Platón, de costas e a través de sombras. Por eso non se dan conta vostedes de que a pretensión que teñen de eliminar o castelán dos espazos públicos en Galiza é absolutamente imposible, señor Castro. Por eso non se dan conta de que o problema máis grave do galego non está seguramente no ensino. O problema máis grave do galego está en outros lugares. Está fundamentalmente nas áreas urbanas, non nas áreas centrales, sino nas áreas perurbanas. Está nas vilas pequenas, nas vilas cabeceiras de comarca. Está fundamentalmente no uso de novas tecnoloxías que fai que a xente nova utilice a lingua máis como elemento de comunicación que como elemento de identidade. Está fundamentalmente na perda tamén da transmisión xeracional. Para solucionar esos problemas, para mellorar tamén o decreto do plurilingüismo, nosotros ofrecemos reiteradamente pactos ao Bloque Nacionalista Galego, que o rexeitou sempre. Ofrecemos un pacto, efectivamente, para resolver o problema do uso da lingua entre as asignaturas de carácter técnico e as de entendemento. Non quixeron aceptalo. Ofrecemosles un pacto xeral baseado en 4 principios básicos: recoñecemento do galego e do castelán como linguas oficiais de Galicia, se recoñecen a Constitución e o Estatuto, recoñecemento do galego como lingua propia de Galicia, medidas discriminatorias en favor do galego e eliminación de discriminación por razón da lingua, fundamentalmente co criterio de liberdade de uso. Vostedes non o aceptan, señor Castro, porque defenden unha política lingüística en función da súa idea de carácter político, é dicir, a lingua como elemento nuclear do concepto de nación, fieles a esa ecuación, unha lingua, unha nación, un Estado.
Nosoutros non compartimos ese criterio. Para nosoutros a existencia de dúas linguas non é un problema, é todo o contrario, é unha riqueza que nos distingue, é unha riqueza que nos diferencia, pero que non nos fai exclusivos nin excluintes absolutamente de naide. Por esa razón, señor Castro, e yo digo tamén a vostede, señora Porto, nosoutros sí que entroncamos coa realidade de Galicia. Nosoutros entendemos que a lingua ten que ser o que o pobo que fala queira que sexa dela. Esa maioría social é a que nos levou a facer o decreto do plurilingüismo. Recorde aquelo que cantaba Jarcha: habla, pueblo, habla, no dejes que nadie usurpe tu palabra. Nosoutros collemos a palabra do povo. Vostedes queren impoñerlle ao povo a lingua que a vostedes lle parece oportuna. Mas nada, moitas gracias. Moitas gracias, don Agustín. Señora García Porto, o seu turno. Galicia somos nós, a xente e máis a fala. E o Partido Popular leva bastante tempo demostrando que ten unha absoluta capacidade para non ter sensibilidade nin capacidade para escoitar a sociedade galega e as institucións galegas que están poñendo de manifesto dende hai moitos anos este problema en riba da mesa. Os expertos, os informes, diferentes avaliacións lles están poñendo en riba da mesa que os seus resultados non son os que se esperaban con respecto á lingua galega. Pero, bueno, vostedes siguen empeñados en repetir a mesma mensaxe unha vez e máis outra. Son conscientes do problema, saben que está pasando nas urbanizacións máis grandes, saben que está pasando na mocidade, pero non están facendo absolutamente nada para tallar o problema. Eu antes dispoñía, a modo de exemplo ilustrativo, o que se está facendo noutros gobernos. Pero vostedes deciden repetir o problema, recoñecer a súa existencia, pero non tomar medidas para tallalo. Dende o meu humilde punto de vista, eso se acaba traducindo nunha parvada, unha palabra moi galega, pero moi indicativa do significado que ten repetir a mesma cousa, moitas veces agardando un resultado diferente, pero sin conseguilo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Don Efrén, ten un turno de peche. Ben, para rematar, citaba a señora Porto a Manuel María, eu podo citar tamén a Castelao, que decía se ainda somos galegos e por obra e gracia do idioma. Deixen xa o mito de que os nacionalistas galegos temos algo en contra do castelán ou do español. É mentira, só temos algo en contra de que ataquen a nosa lingua. Deixen o galego, fagan caso das institucións que non teñen nada en contra do galego, fagan caso das súas recomendacións e deixen vivir o galego e decir que o importante non está na educación. Home, eso parece pouco serio. Que me diga onde influye máis, eso porque había menos implantación do galego xa de antes, pero con un proxecto educativo en galego, o uso do galego melloraría o conocemento. E vese noutras nacionalidades sin Estado que hai dentro do Estado español. A única onde diminuye Galicia será que teñen algo en contra do galego. Os que non o temos vamos a seguir defendendo. Moitas gracias, don Efrén. Bueno, pues sometemos entonces a votación a iniciativa do Grupo Provincial do BNG en relación con as linguas regionais e minoritarias. Votos a favor. 13 votos a favor. Votos en contra. 12 votos en contra. Queda, por tanto, aprobada esta iniciativa. Antes de continuar, vexo que está vendo un despliegue que nas salas de sesións non se pode. Non se pode nin manifestar verbalmente a favor de nadie, nin en contra de nadie, nin desplegar ningún tipo de pancartas, non? Por tanto, eu lles pediría que a retiren para seguir normalmente co pleno, porque este non é un espectáculo, nin é un cine, nin é nada deso. Este é o pleno da Corporación Provincial de Lugo e, por tanto, lles pido voluntariamente que retiren eses carteles que están exhibindo aí, por seguir co espírito navideño nos que estamos, non? Entón, lles pido que retiren eso. Non poden intervir no pleno, perdone, pero se non teño que desalojalos, non poden intervir no pleno. Moitas gracias. Se siguen, teño que desaloxar os plenos, non se preocupe, non hai problema, Xa vexo, xa.
Parece que non me entenden por este lado. Moitas gracias. Pediría que non volva a intervir, porque senón teria que pedir que desalojen. Así que se usted quere que a respeten, usted ten que respetar, verdad? E además me gusta moito estas espontáneas manifestacións como a que acabamos de ver. Moitas gracias. Continuamos entonces co pleno e pasamos ao punto número 9, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar ao Goberno do Estado a mellorar a financiación do sistema de atención ás persoas en situación de dependencia. Non sei quen vai ser o voceiro. Doña Elena, vai ser usted? Ten a palabra. Pois moi bo día aos compañeiros deputados e deputadas. Permíteme que, ademais, as primeiras palabras sexa tamén de darlles o bo día, aínda que non probablemente teñan invadidos por ese espírito navideño que tantas veces apelou o presidente, aos traballadores desta casa e aos traballadores que nos consideramos da Deputación Provincial de Lugo, que non son outro que os 20 compañeiros de Suplusa que nos acompañan hoxe na sesión plenaria, e tamén o alcalde do Incio e os veciños deste concello, que, señor presidente, ao mellor hai que dar un paso máis e aprobar un reglamento de participación cidadán, porque os veciños teñen que ter voz nesta sesión plenaria e non só na palabra de nós, que evidentemente os representamos, que lle vou dicir eu que nós ganamos as eleccións, pero con total humildade temos que ser aperturistas e a veces non lle vai chegar o cronómetro non para calar as reivindicacións da xente. Ben sabe que nós aí estaremos ao seu lado para traballar polo que os veciños e veciñas, e moi especialmente polos traballadores desta casa. Vamos a falar de persoas outra vez. Hoxe foi un pleno, pois, sen dúbida, para rematar o ano intenso, donde se trataron todos os temas, e seguramente todos teñen moita importancia. As miñas primeiras palabras tamén quero que sexan de agradecemento para o esforzo de todos os voceiros por chegar a ese acordo institucional para os traballadores de Ermida. E agora trata este punto de reivindicar o que é nós, non? Ese espírito que apelaban para defender o noso idioma, pois ese espírito que se pregou durante esta sesión plenaria para defender o que é bo para a provincia, pois esta vez tamén o é. Son para preto de 10.000 familias os dependentes recoñecidos na provincia de Lugo. Non só, dende logo, é o principal obxectivo que nos move nesta iniciativa, pero tamén hai moitos traballadores, os traballadores e traballadoras, fundamentalmente traballadoras, que traballan nos servizos de axuda no fogar de dependencia dos concellos. É, pois, en definitiva, un asunto de gran trascendencia nunha provincia como a de Lugo, en donde temos un número moi importante de xente maior, con un progresivo envellecemento da poboación, en donde o número de dependentes crece de ano en ano. Nesta iniciativa reivindicamos, empezo polo punto de acordo para non agotar o tempo que se me dá, de instar ao Goberno de España a que se comprometa a pagar o que a Lei 39/2006 de protección da autonomía persoal e atención ás persoas en situación de dependencia, coñecida por todos como a Lei de Dependencia, que creo que foi un avance social moi importante no noso país, pero que, como casi todos os avances sociais, teñen que vir, dende logo, paralelo a un importante compromiso de financiamento, porque no papel é moi fácil recoñecer dereitos, pero a única maneira de que eses dereitos sexan efectivos, a única maneira de que efectivamente poidamos, non sei se presumir a palabra, pero dende logo de poñer en valor un importante estado de benestar, é que a sostenibilidade dos mesmos esteña garantida e sexa posible. E para iso, é indudable, aínda que poida parecer materialista, pero é real como a vida mesma, é imprescindible ter recursos. Era imprescindible ter recursos, e se o fixemos saber, para poder aumentar os servizos sanitarios, e é imprescindible ter recursos para poder garantir
o sistema de prestacións da Lei de Dependencia. Neste momento, e non se trata tampouco de entrar en moitas cifras, porque, insisto, importantes son as persoas, podemos estar a falar dunha débeda en torno a 200 millóns de euros. Iso dificulta o mantemento dunha garantía importantísima que se construou entre todos, pero que é indudable que tamén o Partido Socialista ten un protagonismo moi importante na creación e na aprobación desta lei da dependencia. Non se entendería que non fose o mesmo partido o que garantizase a súa continuidade ou que a puxese en perigo. Iso é o que vimos a pedir hoxe aquí, a pedir que se cumpla o que están obrigados por lei a facer e desta maneira se garanta a continuidade non só das traballadoras e traballadores do Servizo de Axuda do Fogar, dos concellos, non se poña en perigo a estabilidade orzamentaria de todas as agrupacións locais, pero especialmente dos máis pequenos e sempre dos de menos de 20.000 habitantes, que se lles axude económicamente, que é a única maneira de que estes usuarios, que en moitos casos non só é un servicio asistencial, senón tamén é un importante apoio psicolóxico, sociolóxico e, dende logo, que lles permite o que a maioría dos nosos maiores queren, que é estar o maior tempo posible vivindo no seu fogar. Plantéxanos o Partido Socialista unha emenda de engádega para que inste a Xunta a cumprir o artigo 64 bis da Lei 13/2008 de decembro de Servicios Sociais e, indudablemente, artigo que foi, ademais, engadido á propia lei polo propio partido que nós tamén representamos, non tería ningún sentido non aceptalo, entre outras cousas, porque ademais defendemos que é un artigo que estamos cumprindo. Entendo que o obxectivo de todo isto é que Lugo reivindique o que é seu, que Galicia reivindique o que é seu, pero evidentemente tamén predicando co exemplo, pois non hai ningún inconvinte en aceptar esa emenda de engádega do artigo 64 bis. Moitas gracias, don Efrén. Temos o turno. Ben, a nadie se lle escapa a importancia, como ben decía usted, señora Candia, da lei de atención perdón, que se me... a nadie se lle escapa a importancia deses fondos. Estamos completamente de acordo con todo o que expuxo e que hai na moción. Solo nos chama un pouco a atención de que esa mesma petición que se fai ahora ao Goberno do Estado non se lle houbera feito mentras vostedes gobernaron o Goberno do Estado español, porque tamén o incumplía. Estará de acordo comigo que tampouco os gobernos do Partido Popular cumpliron eso. Tendo en conta eso, só para poñelo en situación e que se vexa que ata agora aprobouse esa lei, pero ningún goberno, incluindo gobernos do Partido Socialista que aprobaron a lei, ningún dos gobernos despois foron capaces de dotar económicamente como se preveía ou como é necesario, como vostede ben facía fincapé na súa exposición. Pero, bueno, fora diso, evidentemente estamos completamente de acordo en reclamar para Lugo o que é seu e o que merece, e máis cando estamos a falar das persoas máis desprotegidas ou que máis necesitan nalgún momento a axuda dos políticos e das institucións. Entón, o noso voto vai ser afirmativo, aceptou a emenda do Partido Socialista, nos íbamos votar a favor independentemente, creemos que ten sentido, é unha cousa máis que vai no mesmo sentido e esperemos conseguir entre todos que se consiga o financiamento para protexer a esas persoas as máis desfavorecidas, que é un dos obxectivos principais para o que todos estamos na política, independentemente do noso cor político. Moitas gracias, don Efrén. Ten a palabra para o Grupo Socialista o señor Rivera. Moi bons días a todas e a todos, señor presidente, moitas gracias. Aproveito para felicitarlles tamén o ano, por se non teño ocasión de facelo. Se non entendí mal, señora Candia, aceptan a emenda proposta polo Partido Socialista, cuestión que agradezo tanto o tono proposto como a xenerosidade,
Pero, bueno, eu quero puntualizar algunhas cousas, porque a pesar de que as datas son as que son, e que o espírito navideño está aí, o cortés non quito valiente, non? Entón, creo que hai algunhas cuestións que deben ser puntualizadas necesariamente. Decirlles que esa emenda que nos propoñemos ahora mesmo, en setembro do ano 2018, trouxe unha moción exactamente con ese mesmo punto e vostedes votaron en contra. Co cal, bueno, pois non sei o que cambia, pero, dende logo, o contido desa proposta que nos temos aquí non é unha cuestión baladí, ten certa coherencia no que vostedes están dicindo. É dicir, se a vostedes, o Goberno do Estado, lle están pedindo que cumpra o espírito, como di literalmente na moción, da Lei de Dependencia, pois parece bastante acertado que acepten esa emenda na que nos pedimos que o Goberno autonómico acepte ou cumpra esa obrigación de promover convenios de cofinanciación cas entidades locais para os centros de día ou as residencias. Así que, dito isto, bueno, hai que decir que esa Lei 39/2006 non foi concebida por obra gracia do Espírito Santo, foi unha obra do Partido Socialista por aquel entón. Lóxicamente, a partir de aí, pois, non o dice Pablo Rivera, nin o Grupo Socialista, o din distintos observatorios especializados no ámbito social, que se en algún período temporal a viabilidade e a sostenibilidade económica desta lei estivo en perigo foi no período 2012-2017, que eu creo que non fai falta que mencione nin quen diga quen gobernaba o Estado por ese entón. Durante ese período se cercenaron nada máis e nada menos que 830 millóns de euros, nos que, a través de reales decretos leis, se fixeron unha serie de recurtes. Podría pasarme todo o día citando en que consistiron esos recurtes, pero, basicamente, incluso na supresión das cotizacións da Seguridade Social por parte da Administración Xeral do Estado, os coidadores, máis de 150.000 estiveron nunha situación de risco, fundamentalmente mulleres, na reducción do catálogo horario do servicio de axuda ao fogar ou na cuantía económica das prestacións que se facían nas comunidades autónomas. Iso é só un exemplo do que se recurtou durante ese período. Claro, a diferencia entre a esquerda e a dereita. Cando goberna a esquerda, con decretos leis, faise pensando nas persoas. Cando goberna a dereita, parece que esas persoas, e non hai maior erro que facelo, pasan a ser cifras. Iso é bastante grave, sobre todo na época na que estamos. Padecen vostedes bastante do que en psicología conoce como memoria selectiva, só se acordan de algunhas cousas, porque foron un dos poucos partidos do arco parlamentario en Madrid que no ano 2016 non formaron parte dese pacto do Estado por garantizar o sistema de dependencia e de autonomía aos nosos maiores. No ano 2019, nesos orzamentos que presenta o Goberno socialista, iba incluída esa partida para recuperar o que se recurtou durante esos 7 anos. Vostedes votaron que non. Estou seguro que neste acordo programático que está arriba da mesa a dependencia tamén vai ocupar un lugar importante. Decía, polo tanto, o señor Poi que el non era partidario, algo así decía, de politizar por intereses electorais. Bueno, eu creo que esta moción algo de electoralismo ten, no fondo algo ten. Pero, bueno, creo que chega un pelín tarde, E que queren que lles diga se baixo o plano autonómico. No plano autonómico, falando da lei de dependencia, claro que se aumentaron o número de dependentes, pero que así o prevía a propia lei. Era unha lei con carácter progresivo que prevía ir aumentando. O que pasa que non se fixo o ritmo que se debera. E incluso, bueno, temos un problema bastante serio no tempo de valoración desos dependentes. Segundo informes do Consello de Contas, que tampouco digo eu, se tarda máis dun ano en valorar se unha persona é dependente ou non. O período medio de entrada nas residencias da Xunta de Galicia están 453 días, cando a lei prevé que sean 180, como máximo 6 meses. Eu a verdade que todos temos aquí pais, avós, non me imagino, ademais nestas datas tan sinaladas, un sistema de dependencia, unha lei de servizos sociais que se tarde tanto en dar unha resposta aos nosos maiores. Estamos nunha provincia tremendamente envellecida que creo que debemos de dar respostas de outra maneira.
E penso, lamento, pois, que este plantexamento, pois, o mellor teña ese carácter electoralista que se afirmaba dende aí. Inda así, bueno, pois, creo que, evidentemente, o que se está a propoñer é unha cuestión que os socialistas defendemos e vamos a defender sempre. Nos establecemos ese cuarto pilar do Estado de Benestar, que a través desta lei chamada coñecida como Lei de Dependencia, o vamos a defender como defendimos sempre, vámoslo facer, como decía a señora Candia, efectivamente, coa viabilidade económica, pero que nós non é que o fagamos, é que o comprometemos. Vostedes recortaron con cando menos 3 reais decretos leis, e nós o que fixemos foi precisamente todo o contrario. No momento que chegamos e tivemos a oportunidade de facelo, propoñelo nuns orzamentos, dotar partidas económicas adicionais, aí se pode ver, orzamentos que vostedes votaron en contra. Moito me temo que o volverán a facer. Así que eu creo que estas cuestións deben demostrarse con feitos, deben demostrarse de maneira fehaciente a través de cuestións reais. Moitas gracias. Señora Candia, ten o segundo turno. Sí, en primer lugar, o agradecemento do apoio. Simplemente unha matización de por que unha moción redactada en termos similares en outra ocasión nos apoiou. Hai un feito bastante significativo. Por aquel entón, ustedes estaban pedindo uns apoios para unhas residencias que ainda non foran capaces de abrir. Neste momento, se quere pode darse a volta e preguntar ao alcalde de Castro Verde, que a ten inaugurada desde o ano 2015 e ainda a ten pechada, pois como se iba a gestionar, mentres que tuvera pechada, digamos que era un tema menos prioritario, hasta que vostedes foran capaces de abrila. Despois, creo que compre ese debate como agora dunha maneira responsable lle estamos demostrando. E non se trata tampouco de vir aquí a sustituir ou a explicar a postura de algúns dos nosos compañeiros en Madrid, no Congreso ou no Senado, que todos os partidos que temos aquí representación, incluso agora o Bloque Nacionalista Galego, teñen representación ali, fan o seu papel, teñen a responsabilidade ca provincia e, indudablemente, terán que dar conta do que fan e sobradas explicacións. Nós estamos aquí a falar de Lugo, a falar dos traballadores de Suplusa, a falar da Casona do Incio, a falar dos dependientes de Castro Verde, de Mondoñedo, de Trabada, das 23 traballadoras que ten, por exemplo, o meu concello, porque enfoquei o primer turno da intervención nos usuarios, que teñen que ser a nosa prioridade. Pero non é menos importante tamén as traballadoras, porque dixo o representante do Partido Socialista neste asunto que a diferencia entre a esquerda e a dereita era isto. Pois eu poidolle poñer un exemplo, se queremos mirar atrás. Todos recordamos o Plan E e tamén recordamos cando se acabou de pagar. Últimamente, a esquerda actual, que tamén coincidirá comigo que a anterior tampouco era así, pero agora a esquerda que temos ainda non sabemos moi ben en como vai a ser, probablemente o veremos en un breve espacio de tempo, colleu por hábito ese triste método de eu invito e que pago que ven detrás. A iso me refiro no que crear dereitos e crear servicios é importantísimo, pero o que realmente o fai que perduren e o fai que consigan os obxectivos polos que se crean é que teñamos un marco orzamentario que garanticen que vayan a... vámoslo ver agora en Suplusa, que parece ser que van a pagar vostedes o doble do que costaba o servicio do mantemento das áreas verdes. É dicir, o tema económico, inda que pode parecer materialista, pero é que é a realidade. Se nosotros non garantizamos que eses servicios poidan ser sostibles económicamente e teñan financiamento, será papel mollado. Se nosotros subimos o salario mínimo e non dotamos desa cantidade económica aos concellos, quebraremos os concellos, porque os nosos orzamentos, vostede goberna en Láncara e sabe perfectamente o que pasa cando ten programado unha cantidade e, de repente, un terceiro lle obliga a pagar un porcentaxe por encima diso e vostede non ten orzamentado. Diso estamos falando de moitos postos de traballo, pero falando en positivo, se ben ve que na redacción do texto non buscaba ningún tipo de ataque, ni ningún tipo de malestar en ningunha formación política, e moito menos no Partido Socialista, que agora nós temos que ser capaces de convencelo que crea en Lugo, que crea, por suposto, en Galicia, en este caso, que crea nos nosos dependentes. Moitas gracias, señora Candia. Don Efrén. Ben, eu estou de acordo no que decía de que para garantir os dereitos non só son as leyes, senón que teñen que ir acompañadas de orzamentos, pero cando se fan os orzamentos é certo que non chega para todo, pero
hai cousas prioritarias e é as que hai que marcar, e para a nosa dependencia debería selo, e para os gobernos do Partido Popular en Madrid non o foi. Non foi unha prioridade, non o dotou con suficiencia e eso está aí. Tampouco o dotou con todo o que debería os gobernos do Partido Socialista. Neso temos un encontro. Reclamamos, en todo caso, como ben lles anunciaba antes, sempre cando vostedes traigan propostas como estas, que reclamar o que é xusto para Lugo, para Galicia e para a xente dependente, vannos encontrar. E vannos encontrar goberne quen goberne en Madrid. Goberne o Partido Socialista, goberne o Partido Popular ou gobernen outras siglas. Esperamos que vostedes fagan o mesmo, porque é igual de xusto, igual de necesario cando goberna o Partido Popular que cando non goberna. Entón, vayan nesa liña e iríalles mellor, defendan as necesidades de Lugo sempre, non cando vostedes gobernan ali acepten o que digan os seus compañeiros. Decía que non sempre un ten por que estar de acordo ou defender o que dicen os compañeiros en Madrid. Bueno, que non sei exactamente o que quería decir. Vale, pero pídanlo igualmente, defendan a Lugo sempre. E aí vannos encontrar. Por eso, como vostede vendía a moción, vai nun bon sentido e algo que é necesario, pois vamos votar a favor, sin olvidar eso que, cando vostedes gobernen, non se olviden e non digan, non, é que... Porque tamén fixo un xogo perverso, que dixo, uns invitan e outros pagan. Claro, se non lle gustou a lei que quedou aprobada no goberno do Partido Socialista, por eso non a quixeron pagar despois. Se lles gustara, estarían a favor de seguirla financiando con o que era necesario. Teña cuidado con esas afirmacións porque son un pouco contradictorias á moción. Pero, en todo caso, ímola a votar a favor e esperemos que se siga avanzando nas políticas de dependencia e que estén financiadas como se merecen para que a xente con máis necesidades teña unha vida un pouco mellor. Moitas gracias, señor Fren. Don Pablo, segundo turno. Bueno, creo que xa está casi todo dito, pero por puntualizar algunhas cuestións de certa relevancia. Lóxicamente, todos aqueles que temos responsabilidades de goberno nos nosos concellos sabemos que os recursos son limitados, pero os políticos temos a responsabilidade e a capacidade de poder decidir cales son as nosas prioridades. E, desde logo, pois, creo que explicar ao Partido Socialista que unha das súas prioridades poda ser a dependencia, pode ser o emprego, pode ser a sanidade e a educación, pois é difícil cando sempre fomos non só os promotores, sino os máximos exponentes da súa defensa. Así que a lei de dependencia que instauramos no ano 2006, pois desde logo non vamos a manifestarnos en contra de calquera, sexa quen sexa que propoña unha moción como esta de reivindicar máis dependencia, mellores servizos, o que sí, e me reafirmo no que trasladei, que efectivamente pois estamos diante, temos unha situación en Galicia moi mellorable, porque o dio o Consello de Contas, temos moitísimos máis dependentes, o custo por dependente se reduciu nos últimos 5 anos, segundo eran en torno a 6.000 euros, agora está, 6.900 euros, o que se dedicaba por dependente a comunidade autónoma, agora está dedicando 900 euros menos. Estamos a falar de que a lista de espera para entrar nunha residencia de 453 días, e creo que son cousas que se teñen necesariamente que cambiar ca dinámica do Goberno da Xunta de Galicia, necesariamente, porque é quen ten, nese caso, a competencia para poder facelo. Dito isto, tamén quixera aclarar esa proposta que nos facemos desa emenda que vostedes tiveron a ben a aceptar do 64 bis. Entendo que abre o que é razonable, o que vostedes tamén din, se lle exixen ao Goberno do Estado que cumpra ca lei de dependencia, pois parece que o razonable, dunha vez por todas, nese sentido amplo, nese sentido do diálogo máis institucional, pois se recupere ou se abra dunha vez por todas ese cumprimento dese artigo en concreto, que, como vostedes modificaron, que, entre outras moitas cousas, prevé a posibilidade de que a Xunta poda realizar convenios de moita índole, pero, entre outras cousas, que é o que máis nos interesa, de cofinanciación con esta administración ou coas administracións locales para poder cofinanciar esas centros de día ou residencias. Como sabe, xa están postos en marcha, creo que son un modelo
diferente ao que ten a Xunta, lóxicamente, que están a funcionar dunha maneira bastante aceptable e que, bueno, vamos a seguir nesa liña. Polo tanto, esa é a proposta, agradezo que vostede o que este abrendo, de alguna maneira, esa posibilidade que nun futuro non moi lonxano a Xunta de Galicia poda asumir e cumprir con ese artigo 64 bis de cofinanciar centros de día e residencias na provincia de Lugo. Moitas gracias, señor Rivera. Para pechar o debate deste punto, ten a palabra doña Elena. Non, ainda que parece que o asunto está soberanamente deliberado, eu creo que é moi importante porque sempre ao final sempre parece que é un debate 2 contra 1 e despois ainda encima refrenda o presidente cando xa non hai turno de réplica. Creo que o que debe quedar deste asunto é que estamos de acordo en que o Goberno do Estado pague o que debe, que ademais é un diñeiro que lle debe aos dependentes e que vai a permitir que Galicia siga medrando nesas 8.000 prazas públicas, un 42% máis que o ano 2009, máis de 3.300 prazas en centro de día, máis de 24.000 usuarios de axuda no fogar, en definitiva, persoas absolutamente necesitadas do noso apoio e que no partido que represento sempre van a encontrar un aliado. E sempre nesta institución, así como noutras, con coherencia. É dicir, o que decimos o 1 de xaneiro do 15 será o mesmo do que digamos 1 de xaneiro do 19 ou do 20 se está sin resolver. En este asunto, en todos os demais, como vamos ter ocasión de ver a continuación. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Candia. Pois ten usted razón, teño que intervir porque vostede se dirixe a mí e vexo que vostede quere que interveña, claro. Eu diríalle que non se traumatice co reloxo, parece que se preocupa o reloxo. E aquí non se trata de silenciar nada, señora Candia. Vostede dice o que considera. E dá tempo a todo, como pode comprobar. Dá tempo a decir todo o que queira decir. Incluso podía decir máis se resumira mellor a cuestión. E logo dice vostede aquí, fai unha afirmación que non é correcta, señora Candia. Dice vostede que gañou as eleccións. Pois non. Vostede pode me dicir que foi a máis votada. Vale, pero que gañou as eleccións non. Só ten que mirar para a composición desta corporación. Por lo tanto, non gañou as eleccións. E sin falar de quen goberna a inmensa maioría da población da provincia de Lugo. Sin falar deso. Pero, en todo caso, como vostede a referencia que facía era un pouco ao tema da participación, eu diría que ben vida a participación. Ben vida. Pero que pena, señora Candia, que pena que durante os preto de 4 meses, ou o tempo que haya sido que vostede foi presidenta da Diputación, non tivera tempo, non lle entrara esta vena tan participativa e non tivera tempo para facer ese regulamento de participación ciudadana que agora reclama. Pero vostede non fixo eso. Vostede tratou de aproveitar ben o tempo. En vez de facer ese regulamento que agora pide, asinou arbitrariamente, e reitero, arbitrariamente, alrededor de 30 convenios, non sei exactamente o número, donde menos un, que era un caramelo, para un municipio que non gobernaba vostede, o resto eran todos concellos gobernados polo Partido Popular. Eso sí que é un reparto ben feito, con criterios objetivos, e dando de participación a todos os ciudadanos. Así me gusta, señora Candia, de verdad. Pero bueno, como estamos neste espírito navideño, continuemos con este espírito navideño. Sometemos entonces a votación unha iniciativa do Grupo Popular, polo que entendín, acepta vostede a emenda do Grupo Socialista e, por lo tanto, creo que entendín tamén que todos van a votar a favor. Así que sometemos a votación. Votos a favor? 24. 24 ou 25. Falta un, non? Falta Maite. Sí, perdón. 24 votos a favor e unha abstención técnica porque non está presente. Por ausencia. Por ausencia. Moi ben. Pois queda aprobado a iniciativa do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, punto número 10, que é moción do Grupo Provincial do Partido Popular pola que solicita a suspensión do acordo anunciado polo presidente de trasladar a traballadores de Suplusa a Traxa.
para expoñer a iniciativa. Non sei quen actúa. Señor García, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos. Benvidos aos veciños do Incio e do seu alcalde. Benvidos tamén de forma moi especial aos traballadores de Suplusa. A min prodúceme enorme pena estes mensaxes navideños, aquí todos desde estes confortables asientos falando das boas navidades para todos. Señor presidente, desexándolle a todos felices navidades. Non sei se ten esa felicitación de navidades aos traballadores de Suplusa. Ten a ocasión de mirarlles aos ollos e dicirlles se realmente tamén lles desexa feliz Navidad. Porque vostede o que fixo en Navidades, señor presidente, señores do Goberno da Deputación, foi engañarnos a todos. A eles os primeiros e aos demais a todos. A provincia de Lugo, a Comisión Liquidadora de Suplusa, a este pleno e de forma moi específica aos traballadores de Suplusa. Eso é o que se dedicaron vostedes en Navidades. Por lo tanto, fan moi ben vir aquí a desexarlle a todos felicidades. Desexenlla tamén a eles. Porque o que fixeron vostedes non é máis que un auténtico atropello. Un atropello incumplindo absolutamente todo o que dixeron. Fai gracia entre comillas, o que dá moita tristeza, oír desde as bancadas do Goberno falar de que cando goberna a esquerda, gobernan pensando nas persoas, nas súas propias persoas, señor Rivera, porque noutras persoas non pensan. Non creo que pensen moito nas 20 traballadores e nas súas familias que levan 20 anos traballando para a Suplusa. Non creo que pensen moito. Moita pena non lles debe dar a situación. Pero é que vou facer un pequeno recorrido do esperpento que vostedes levan facendo ca liquidación de Suplusa en pouco máis de 4 meses. E mire que triste que a última moción deste ano sexa precisamente esta. Moi triste. Mire, vostedes empezaron, cando fixeron o acordo de goberno, anunciando o 27 de xullo un acordo entre o Partido Socialista e o BNG, na cal iba incluída a liquidación de Suplusa. Por certo, unha empresa pública desta Diputación 100%, unha empresa luguesa desde fai moitos anos, dun funcionamento exemplar. E cada día que pasa demóstrase que máis exemplar. Señores do BNG, vostedes, os que defenden o emprego público, o emprego de calidade, a sanidade pública, a educación pública, o galego, vostedes os que patrocinan todo, os que decían que Suplusa era un chiringuito, e agora apoian a compra do que tamén decían que é o maior chiringuito de España, que é Traxa. Xa lles enseñarei todo o que dice o BNG nos últimos anos sobre Traxa. E vostedes, os que defenden o galego, a sanidade pública, a educación pública, o traballo público, a xestión directa, resulta que son cómplices do que acaban de acordar. Vostedes os que iban a adelgazar a Deputación de Lugo, vostedes os que iban facer de Suplusa o mismo camiño que recorreron antes co Inludes ou coa Fundación TIC. Vostedes os que dan exemplo de progresistas. Vostedes o que acaban de facer en 4 meses é tomarnos o pelo a toda a provincia, a toda a corporación e de forma máis dura e máis sentida aos traballadores de Suplusa. Nese acordo do 27 de xullo resulta que o problema que había en Suplusa é que iban a adelgazar e modernizar a Deputación. Nen adelgazan nen modernizan nada. O que chaman agora modernizar é a contratar a Traxa para facer os traballos que facía Suplusa. O sea, o que dicen noutros sitios que contratar a un chiringuito para privatizar a xestión pública. Vostedes o que fan de adelgazar é, no acordo que tomaron, que acabamos de saber del, é destinar máis de 400.000 euros para pouco máis de 6 meses. Que é o que lle vai costar á provincia de Lugo, aos contribuintes desta provincia, a súa xestión. Adelgazar nada, engordan. Vostedes engordan. Xa engordaron o custo deste goberno, que é o máis caro da democracia. Pero agora engordan o custo dos contribuintes das súas erráticas decisións. Porque o único problema que hubo en Suplusa é que tiñan un lío enorme no Partido Socialista. Entre o presidente, que, por certo, era do Partido Socialista, era deputado, e o votaron vostedes para que fora, e o que despois era o presidente da Diputación. Eso todo en xullo. En agosto, vamos a recordar as palabras do señor presidente e do goberno. Agardamos que na liquidación de Suplusa reina a sintonía. Que sintonía? Agardamos
que haxa consenso, transparencia e información a todos os traballadores. Nin tuveron a dignidade de falar con eles. É penoso ver os traballadores en plenas festas navideñas lendo o seu futuro nos periódicos. Vamos a modernizar e adelgazar, e xa acaban de comprometer máis de 400.000 euros para que acaben nas arcas de tax. Vamos a apostar por unha xestión directa e na subrogación dos traballadores, tal e como fixemos antes co Inludes e ca Fundación TIC. Onde está a esa decisión? Fixeron unha serie de atropellos absolutamente intolerables. Seguiremos na segunda parte, unha vez que sepamos se é a mínima posibilidade de que reconduzcan a súa decisión e deixen en suspenso o que anunciaron que acordaron, ou se siguen neste auténtico atentado e estafa que cometeron con Suplusa e con esta Deputación. Moitas gracias, señor García. Don Efrén. Ben, é difícil contestar este exercicio de demagoxia por parte do Partido Popular, porque vostede tiña acceso, como tivemos todos, aos informes xurídico-técnicos e as explicacións, e donde sabe por que se tomou esta decisión, e tomouse porque era a única viable para non ter que afrontar despidos e para que mantuveran todos os traballadores e traballadoras as mesmas condicións. Non se fai un contrato atrás, faise un in-house, que non é exactamente o mismo, e vostede sábeo, e, ademais, sabe perfectamente que o que poñían encima da mesa as outras opciones era decidir sobre se algúns traballadores e traballadoras se tiñan que ir ou non á rúa. E vostede sábeo e non o conta, porque falaban de politizar e de facer electoralismo e agora dixeron, non vamos pasar esta oportunidade de facer electoralismo con isto. Unímonos ao acordo de disolución de Suplusa, porque, claro, tiñamos aí uns problemillas que nos preocupaban, xurídicos e tal, vámonos unir aí, pero agora non vamos deixar pasar sin facer política barata. Porque a decisión non é unha decisión solamente política, senón máis que nada é unha decisión xurídico-técnica de que se podía facer para manter exactamente igual que estaban todos os dereitos das traballadoras e traballadores. Estaban cobrando a nómina de Suplusa e ven a pasar a cobrar por traza. Pero sabe vostede, porque lle dixeron, ademais vostede é da Comisión Liquidadora e eu non o son, pero vostede supo de primeira mão, e a min transmitiu a miña compañeira, que era a única opción que había para manter, por defeito, na súa moción, non propoñen ningunha solución. Non diga que non, porque non propoñen ningunha solución. Entón, falemos claro, non sei se é a decisión máis bonita ou a máis popular, pero sí que sei seguro que era a única que nos puxeron riba da mesa para que todos e todas as traballadoras quedaran nas mesmas condicións e non houbera que afrontar ningunha decisión que esa sí que sería grave. Moitas gracias, don Efrén. Polo Grupo Socialista ten a palabra a doña Pilar García Porto. Ben, moitas gracias, señor presidente. E a verdade é que ten razón o compañeiro voceiro Efrén. Non é fácil intervir despois desta dramática función demagóxica que acaba de facer o señor García, pero ante as acusacións que acaba de verter e ante a demagoxia que acaba de aplicar na súa intervención, creo que convinte decir que eu non comparto para nada a súa opinión. Agora ben, entendo claramente cal é o seu xogo, un xogo político, no que o Partido Popular intenta xogar novamente con este asunto, ya que sempre lles gustou xogar con Suplusa. A vostedes sempre lles gustou xogar con Suplusa e agora pretenden utilizar tamén os seus traballadores. Pero eu fagolle unha pregunta, señor García. Durante todo ese tempo que vostedes tuveron mando e plazo en Suplusa, incluso capacidade para influir sobre un goberno provincial en minoría, preocupáronse algunha vez pola situación das encomendas de xestión que tiña esta casa con Suplusa e polo que podía acontecer cos seus traballadores? Eu, sinceramente, non o lembro. O seu xogo é tirar a pedra, esconder a man, ese é o seu modelo,
gustalle sementar dúbidas, infundir temor. Repito, ese é o seu modelo, non é o modelo deste goberno. Son tan demagóxicos que a súa voceira, a señora Candia, fai un momento, nun xogo dialéctico, chamoulle compañeiros traballadores da Deputación aos traballadores vinculados a unha encomenda de xestión que esta casa tiña cunha sociedade mercantil. Iso é demagoxia pura. Podémolos considerar compañeiros, sí, pero non traballadores da Diputación. Señora Candia, vostede sabe que iso non o está facendo correctamente, sabe perfectamente, ademais, por que yo digo. Con un informe na man que viña dado despois dun acordo plenario por unanimidade para a disolución desta sociedade, con un informe na man, señor García, que vostede tivo como a min o día 9 de decembro e do que lle demos traslado á Diputación o día 11, en o que lle decíamos claramente, porque así o recolle o propio informe, que se daba traslado para que a Deputación tomara a decisión que legalmente procedera, para que se retome e decida a continuidade ou non. Así o poñía no informe do servicio e nos términos e formas do mesmo consonte as normas administrativas desta casa, informe que se facía a petición dos liquidadores sobre a situación das encomendas de zonas verdes, se plantexaban serias dúbidas da vixencia desas encomendas de xestión. De aí que se lle dera traslado dende a Comisión Liquidadora á Deputación Provincial, para que actuara entendendo que a sociedade Suplusa estaba superada e vencida na súa actuación nese momento. E iso é o que aconteceu. Lle demos traslado á Diputación e a Diputación, con ese informe na man, se puxo a traballar. E todos os departamentos, e aquí quero aproveitar para felicitar tamén a implicación dos diferentes servicios da Diputación, se puxeron a traballar arreo dende o día 11, día no que se recibe, ata o día en que se materializa ese encargo que foi na pasada Xunta de Goberno do día 27 para que os traballadores e traballadoras de Suplusa tuveran unha solución na man, porque o compañeiro Efrén o acaba de dicir claramente, señor García, claramente. Podíamos ter unha primeira opción, que era deixar de prestar o servicio. Ninguén obliga a Diputación de Lugo a manter o servicio de mantemento das zonas verdes. Esa era a primeira opción, pero non era a que quería este goberno. A segunda podía ser privatizar o servicio e, en lugar de buscar unha empresa pública que lle dera cobertura absoluta aos traballadores nas mesmas condicións, se fixera cunha empresa privada e logo xa veríamos o resultado. E, sobre todo, cando pase o tempo, veríamos o resultado. Terceira, se podía intentar provincializar o servicio, pero habería que superar por parte dos que quixeran integrarse nesa provincialización de servicio os debidos procedementos selectivos de mérito e capacidade. Garantizamos así os postos de traballo, señor García? Na miña humilde opinión, creo que non. E tampouco se podería facer con carácter inmediato. E había unha cuarta solución na man, que era encargar estes traballos e os servicios a outra empresa pública. A outra empresa pública, que neste caso é Traxa. Somos moitas as entidades que temos 28, en concreto xa accións compradas con Traxa, para poder facer traballos e servicios. En este caso, se abría unha porta, non só para isto, sino para máis cousas que virán no futuro e tamén para os concellos da provincia, que xa me contarán vostedes se suman ou non se suman co tempo a esta cuestión. E con isto conseguíamos manter o encargo das zonas verdes vixente coa subrogación dos traballadores exactamente nas mesmas condicións salariais e laborais, pasando dunha empresa pública como era Suplusa a unha empresa pública como é Traxa. Ese encargo produciuse antes de que rematara o ano, antes de que rematara este mes de decembro, para que o día 1 de xaneiro, que é mañá, o día 1 de xaneiro, Traxa sexa responsable da realización dos traballadores, da realización dos traballos de mantemento das zonas verdes cos traballadores, cos 20 traballadores subrogados nas mesmas condicións que tiñan. Para levar isto a cabo, evidentemente, houbo que facer esa compra de unha acción, houbo que trasladar todos os informes requeridos ao expediente e houbo que tramitalo, repito, con moita celeridade para que os traballadores tiveran todas as garantías e non nos víramos abogados a outro
a unha situación, dende logo, que sería máis lamentable que a que temos no momento actual. Moitas gracias. Temos un segundo turno despois. Señor García, seu turno. Bueno, a resposta é moito máis vergonzosa ainda do que cabía prever. Realmente é curioso, acaban de escoitar os traballadores de Suplusa. Resulta que o BNG e o Partido Socialista dicen dúas cousas completamente contrarias ante unha decisión totalmente insostible. O BNG dice que non había outra alternativa. Fixeron a única alternativa que había. E o Partido Socialista acaba de comentar 4 alternativas, señor Efrén. 4, das cales dice que a mellor foi esta. Mentira esas dúas. Sí que había moitas máis alternativas, e aquí o dice o señor presidente. Eu vou no ler o que decía o señor presidente sobre as alternativas que tiña a Suplusa. E di, don José Tomé explicou que para poder cumplir o compromiso de garantir os dereitos do persoal de Suplusa, o primeiro dereito é a non ser engañados. Habíamos quedado, todos están eles diante, todos, señora Pilar, de ter unha reunión con eles antes de tomar ninguna decisión. Nin houbo reunión, nin a vai haber, polo que se ve. Eso é o socialismo novo, o progresismo de esquerdas. Eso é o primeiro no que quedaron. Dice o señor Tomé, señor Efrén, ante a única alternativa. Hai 4 posibilidades. A primeira, deixar de prestar o mantemento das zonas verdes. Ainda lles temos que dar as gracias. Non poden deixar de prestar o mantemento das zonas verdes, porque esas zonas verdes foron expropiadas no seu momento polo Ministerio de Medio Ambiente, é dicir, pola Confederación Hidrográfica do Norte de España, cunhas condicións da Diputación, entre elas mantelas. Non pode vostede unilateralmente deixar de encomendar o que ten obligado por lei e por convenio, por o cual mentira, non lle debemos ningún favor, ningún. Segundo, contratar os servicios que viña facendo Suplusa a unha empresa privada. Oiga, non creo que estuveran moito peor os traballadores, pero, dende logo, o erario público sí que estaba, porque ca contratación desa acción en fraude de lei que fixeron a Traxa mismamente para restarlle os dereitos aos traballadores, con eso eliminaron a libre concurrencia e encareceron o servicio. Vai costar Traxa o doble do que costaba Suplusa. Terceiro, decía, non é que é imposible, decía, terceira opción, provincializar o servicio. Oiga, ustedes saben o que dixeron no pleno? Que iban provincializar o servicio igual que fixeron con Inludes e con TIC. Oiga, e que pasa? Que agora é imposible eso legalmente. Quéreme dicir que os traballadores da Fundación TIC son ilegais? Son ilegais, ou que mitad deles perderon o seu posto de traballo. Deixen de mentir, deixen de mentir, deixen de mentir. E, por último, encargar os traballos a unha empresa pública. O sea, que antes non había encomenda de xestión. Antes resulta que non era medio propio Suplusa, que é unha empresa pública desta Diputación e de Lugo, e agora compran unha acción o día antes para contratar a unha empresa pública a encomendar a xestión. Minten hasta cando contestan. Gracias, señor García. Don Efrén. Ben, señor García, teño sorte que a maioría dos que están aquí teñen a capacidade de comprender as miñas palabras máis alta que a súa, porque eu dixen que era a única opción que nos puxeran riba da mesa para manter todos os postos de traballo e nas mesmas condicións. Usted pode entender o que queira das miñas palabras, pero díxeno claramente, está grabado. Si fala de por que Suplusa non deixou de ser un medio propio, aí ten que mirarse para o seu propio ombligo e para o seu partido, porque vostedes xugaron con Suplusa. Xugaron con Suplusa a facer un mini-goberno da Diputación. E o que conseguiron é que perdera a condición de medio propio. E sábeo perfectamente. E sábeo. E iso é o que pasou. O sea que ora botanse as maus á cabeza, pero foron vostedes os que xugaron. Os que xugaron a facer con Suplusa un circo. Destrozaron a legislatura anterior, colleron Suplusa e aí, como tiñan unha especie de maioría, eu non os interrumpo, eu sería máis educado, pero eu non os interrumpo. Non, perderon a condición de medio propio por min, non. Sería por as súas decisións, sería por as súas decisións. Entón, a única opción xurídico-técnica que había para manter todos os postos de traballo era esta. E vostede, cando dice que estaban obligados a seguir con... Pois non con todas, e vostede tamén o sabe, porque é que conta as cousas como quere e ten máis datos dos que tiña eu,
porque estaba nas reunións do Comité Liquidador e sabe que non todas as zonas verdes eran de obligado cumplimento. Entón non minta. Non minta. Eu sei que viron algo moi jugoso, ahora vamos decir que van en contra os traballadores, pero é mentira. Fíxose a mellor opción para os traballadores, para que todos manteñan exactamente as mesmas condicións, exactamente as mesmas. Laborais e iso, exactamente as mesmas. Señor, un segundinho, don Efraín, non se preocupe. Pídolles, por favor, que retírense do salón de plenos. Salgan do salón de plenos. Pídolles, por favor... Por favor. Por favor. Gracias. Don Efraín, continúe vostede. Ben, isto é o que conseguiron con as súas demagoxias. Isto é o que Señores conseguiron. do Partido Popular, señores do Partido Popular, compórtense, compórtense. Ten obligación de manter a compostura. Ten obligación vostede de manter a compostura e de axudar a que se desarrollen os plenos con normalidade. Non, porque se cita así non vai a mellorar nada, non se cite, non se poña así. Ten que axudar, vostede ten que axudar a manter os plenos en orden. Explíquelle, señor Bamonde, explíquelle vostede a súa voceira como se funcionan os plenos. Explíquelle que vostede sabe, explíquelle como hai que comportarse. Moitas gracias. Este é un pleno, Este é un pleno. Isto é un pleno. E un pleno que hai que respetar, vale? E non vale os espectáculos que vostedes queren montar, e menos o último día do ano, home, en fin, non se preocupe. Señor Efraín, continúe vostede. Grazas, señor presidente. Ben, sin que se poñan nerviosos, digo que o que conseguiran desinformando. Doña Elena, por favor. Se me deixan falar, eu remato a miña exposición. Continúe, don Efraín, por favor. Ben, pois decíalles que saben perfectamente, e saben porque teñen información, de que o de 6 meses foi só agora porque era a forma que había de dotar orzamentariamente para ese tempo, pero non é unha decisión para 6 meses, e sábenno. E, en cambio, prefieren xugar con a xente dicíndolle que os vamos botar á rúa en 6 meses, cando saben perfectamente que é mentira. Prefieren, mira, valenlles tanto. O sea, falaban antes de politizar e ahora veñen con este xogo, dicíndolle aos traballadores e traballadoras que se van ir á rúa dentro de 6 meses. Home, eso saben vostedes que é mentira. E sábenno e teñen información para saber que é completamente mentira. E dalles igual xogar con eso. E despois acusan o goberno de traer mocións de politizar. Vostedes sí que politizan calquer cousa. Entón, seamos serios, porque sí que é serio, e créanme que se fixe un traballo para manter exactamente igual a mesma situación que tiñan e vaise manter. E o dos 6 meses é a película que lles quixeron contar vostedes. Gracias. Señor Rivera, perdón, doña Pilar, ten vostede a palabra. Ben, a verdade é que é lamentable ver a utilización que se fai dunha xente humilde, me atrevo a decir, pero sobre todo inocente, señor García, sobre todo inocente. Vostedes agora veñen aquí e enarbolan a bandeira da defensa dos traballadores, enfádanse, montan o teatro, pero a verdade é que levan utilizando isto dende o primeiro momento. Non perderon unha décima de segundo, señor García, non perderon unha décima de segundo. Eu alégrome de que a súa moción hoxe a este pleno chegue tarde, porque se houbera chegado noutro momento, o mellor, nos veíamos nunha situación de ter os traballadores na rúa. Vostede sábeo exactamente igual que a min. Sábeo exactamente igual que a min. E os traballadores, os que vostedes alimentan con información que non é real,
Os que lles din que este servicio vai a ser moito máis caro, que non o é. Que non o é. Os que lles din que 400.000 euros se van ao bolsillo de Traxa, que non é verdad, porque les van a cobrar a súa nómina. E hai unha formación, e hai unhos seguros, e hai unha maquinaria que manter. Ustedes minten, señor García. Ustedes minten aos traballadores. A Diputación de Lugo, se eu non lembro mal, lle transfería a Suplusa para mantemento de zonas verdes 900.000 euros cada ano. Podo estar equivocada no dato, pero dende logo era unha cantidade que non era tan elevada con respecto a que vai a cobrar Traxa. Dende logo as garantías comprobarémolas tamén co paso do tempo. Tamén lles din mentiras cando lles din que aos 6 meses van a perder o seu traballo. Ustedes molestáronse en explicarlle o día que os meteron na súa sede, na sede do Partido Popular, os traballadores de Suplusa, os días que se reuniron con eles na sede do Partido Popular, en decirlles o que era unha encomenda de xestión, e que tiña unha duración determinada, e que se renovaba, igual que pode acontecer con un encargo, con un in-house que se lle faga a Traxa, home. Ustedes explicaronlles isto, ou simplemente se sentiron a gusto porque vían que tiñan unha oportunidade política para ir contra este goberno? Iso é o que lles pasou, señor García. E usted ten que sincerarse. E non nos pode acusar a nós, nin a ninguén, porque se vostede houbera estado nesta mesma situación, vostede houbera tomado exactamente a mesma decisión. Non me cabe ninguna dúbida, porque vostede non os iba a deixar na rúa. Vostede non creo que privatizara o servicio. Non creo que privatizara o servicio. Señor García, verdad que non o iba a facer? Vostede non iba a privatizar o servicio se estivera gobernando na Diputación. E tampouco creo que fixera un proceso selectivo no que moitos deses traballadores ao mellor non o hubieran superado. Polo tanto, señor García, desas 4 opcións na que unha era viable a curto plazo e legal, porque iso reconoceu no vostede, que esta opción era legal, vostede houbera feito exactamente o mesmo que fixo este goberno. Polo tanto, señor García, deixe de facer demagoxia, deixe de utilizar os traballadores, porque gracias a este goberno van a ter o seu posto de traballo garantizado nas mesmas condicións que o tiveron ata o último día do ano 2019, é dicir, hasta hoxe. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Señor García, ten un turno de peche de 1 minuto. Mire, as súas explicacións son tan lamentables como tristes. Fala dos traballadores como a inocentes humildes. Oiga, que falta de respeto á xente. Que falta de respeto. Que pensa que son señores engañados por o señor García ou por a señora Candia ou por o Partido Popular. Estes traballadores levan 20 anos traballando para esta casa. Estes traballadores xa se consultaron en abogados, xa están super ben informados. Usted, señora Vilar, non me interrompa. Usted, o que fixo foi mentirlles. A eles a cara, diante de min e de todos, dixemos que íbamos a ter unha reunión con eles antes de tomar unha decisión e tomaron sin decirlles nada. Deixen de reírse da xente. A ustedes moléstanlles as notas dos veciños do Incio aos que lle levan tomando o pelo 12 anos. Moléstanlles os traballadores de Suplusa aos que os poñen en navidades de patitas na calle. A ustedes moléstanlles decir a verdad. A ustedes moléstalle o que dixo. Sabe que dixo vostede no pleno? Que non se iba a facer nada sen as firmas de todos a Comisión Liquidadora. Onde está a miña firma ou a de calquera de vostedes? Tomaron decisións sin contar a Comisión Liquidadora. Anunciamos medidas que a Comisión Liquidadora vamos a recurrir ese acordo que é ilegal e fixeron un fraude de lei e non traten a xente como humildes ignorantes que non o son. O que pase... Gracias, señor García. Non se me emocione ao final. Gracias. A verdade é que é unha pena, de verdade, o que hoxe vostedes trouxeron aquí. É unha pena. É unha auténtica pena. E, de logo, señor García, vostede quere montar aquí un meeting hablando de la izquierda, non sei que, tal. Oiga, mire, gaste usted as forzas, cada un exprésase como quere, señor García. Cada un exprésase como quere. E eu diría a vostede que garde as forzas para as autonómicas, que igual lle van facer falta. Garde vostede as forzas, E mire, señor García, de agora lle vou explicar eso que usted explicaba, que non contou como eu contei, lle vou contar agora. Non se preocupe. Mire, eu entendo que a oposición está para criticar o goberno, pero hai que ter un mínimo de rigor, Hai que ter un mínimo de rigor. E mire, antes de entrar neste pleno, según me dixeron os medios de comunicación, por exemplo, a señora Candia me dixo que eran víctimas da estabilidade do señor Tomé. Pois mire,
gracias á estabilidade do señor Tomé, se poden tomar decisións e tomar esa mellor opción posible para os traballadores. Gracias a eso. Gracias a eso. E logo tamén falan de que teñen unha incertidumbre. Ninguna. Ninguna incertidumbre. Non, sí, señalo que queira, porque, claro, se poden manipular muchísimas cosas, hombre. Sí, claro que se poden manipular. Bueno, hombre, conteme usted a mí. Sí, que xa conozco perfectamente todo eso. Mire, o que teñen agora é unha certeza. E, por tanto, teñen unha certidumbre. Non unha incertidumbre, unha certidumbre. Sabe de que? De que hoxe deixan de pertencer a unha empresa e mañá estarán traballando noutra nas mesmas condicións e facendo as mesmas cousas, cobrando o mesmo salario, con os mesmos dereitos, no mesmo convenio. Esa é unha certeza, esa é unha certidumbre, non unha incertidumbre. Mire, señor García, empezou vostede falando de engañar. Oiga, mire, engañar é a súa especialidade, hombre, pero si eu xa o conozco fai tempo. E conozco un pouco o seu recorrido, e, por tanto, eu sei quen engaña e quen non engaña, señor García. Que me ven contar usted aquí? E logo fala de esperpento. Mire, en política é conveniente non decir barbaridades, é conveniente, porque aquí non quero insultar a naide, pero esperpentos pode haber outros, non o que vostede se refería, non o que vostede se refería. E en vez de criticar, porque vostede aquí non propuxo nada, en vez de criticar porque non dixo vostede, oye, eu faría isto, non faría o que fan vostedes, pero eu faría isto. E vostede non fixo absolutamente nada. Absolutamente nada. Non o dixo, vamos. E logo fala de engañar os traballadores, claro. Pero, home, quen falou con eles? Nós ou vostede? Quen lles manipulou? Nós ou vostede? Nós podemos non falar con eles, pero non nos engañamos, As decisións están en papeles, están en documentos escritos, non están bla, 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 para dicirles unha cousa, pero ao mesmo tempo reconocedes que isto é legal. Porque iso foi o que ocurriu. Iso foi o que ocurriu. Mire, aquí había 4 posibilidades, señor García. 4. Que foi a que eu expliquei. Había unha primeira, que era que liquidara a Suplusa, sacaban as zonas verdes e sacaban os trabajos. Sí. Hombre, mire, aquí neste país hai máis abogados que usted, E non digo que sepa máis de dereito, pero algo sabrán. E esa é unha opción. Esa é unha opción. Claro, evidentemente, nos perdemos posto de traballo, jamás. E dixémoslo desde o primeiro momento, señor García. Segunda opción. Pois sacar un concurso, que veña a empresa que queira, se lo lleva, e os trabajadores privatizados. E despois sabemos como acaban outras privatizacións, outras empresas por aí. Sabemos como acaban. Ese era o bon? Pois non, porque eu non quero privatizar esos servicios, señor García. En terceiro lugar, incorporarlos á Diputación. Así, sin máis. Hombre, pois creo que non é posible porque me tienen dicho. Porque habría que facer unhas probas de acceso. E superarían a todos ou non? Non, verdad que non? Posiblemente sí, posiblemente non. Non o sabemos. Cal é a mellor opción, señor García? Pois a mellor opción é garantizarlles os postos de traballo, garantizarlles o salario, garantizarlles os dereitos, pasando de unha empresa pública Suplusa a unha empresa pública Traxa. Por certo, que utilizan cantidad de diputacións e de concellos do Partido Popular e a mesma Xunta de Galicia, a pesar de que ten unha empresa propia como SEAGA, e utiliza Traxa, a Xunta de Galicia. E compramos unha acción, señor García, para poder ser medio propio e, polo tanto, a partir de aí sí lle podemos facer encargos. E non só eso, calquer concello da provincia de Lugo, acordado a través da Diputación de Lugo, lle vai poder facer encargos a Traxa. Fíxese vostede, con un beneficio enorme. Sabe cuál? Que non van ter que pagar o 21% de IVA. Nin teñen que pagar o beneficio industrial. Só teñen que pagar unha pequena parte de gastos generales. Usted sabía iso, señor García? Pois se non sabe, digo eu. E creo eu que 28 diputacións de toda España non son todas torpes. Habrá alguna que sepa algo, non? Pois digo eu, que tampouco debe estar tan mala cousa, non? Así que escolleuse a mellor opción posible para os traballadores. A mellor. E xa verán. Non se preocupe. Sabe por que non se fai máis de 6 meses ahora mesmo? Pois, como non se podía presupuestariamente.
Pero dentro de pouco xa se vai poder, porque vai entrar en vigor un presuposto novo. Diga as cousas como son, hombre. Non anden engañando, non anden mentindo. Por favor. E mire, dice vostede que agora van gastar o doble. Mentira. Porque, mire, inda que ahora son, canto dice, 400.000 euros, moi ben, e haya que dar outros 400.000 euros son 800, pero é que Suplusa costaba 1 millón en términos reales, números redondos. Pero se vamos a forrar, polo menos, os cargos que había aí que xa non van cobrar, que había... Tiñan os sueldos ben vos, E había uns cuantos cargos que se ve que sobraban, varios. Pois esos, polo menos, xa non van cobrar. Fíxese vostede, xa forramos, Fíxese vostede. E fala vostede, de verdad, que hai que ter un atrevemento espantoso, vamos. Dice, no, 400.000 euros para as arcas de Traxa. Oiga, pero esta xente non vai cobrar o día 31 de xaneiro, non vai cobrar sueldos. Non se vai pagar a seguridade social por estas personas. Non hai materiales para poder traballar que hai que comprar e que hai que pagar. Ou é que van á cuenta de beneficios de Traxa? Traxa non ten beneficios. Traxa ten un 1,5% de beneficios que é o que ten que ter para non entrar en pérdidas a nivel de Estado. Pero se non o digo eu, dice o número de Traxa. Non ten beneficios industriales. Como que van ás arcas de Traxa para qué? Para pagar todo isto. E iso hai que dicir aos traballadores, señor García, para pagarlles o seu sueldo, a súa seguridade social, para os gastos das máquinas cando traballan, materiales, etc., etc. Mire, os traballadores son os inocentes en este caso. E, desde logo, vostede non o é. Vostede non é inocente, porque vostede manipulou a estas persoas. E sabe quen manipula? Quen fala con eles, porque os que non falan non o manipulan, porque non tiveron ocasión de facelo. Non o manipulan, non. E, ademais, eu creo que vostede, o seu comportamento como liquidador de Suplusa, eu digo, conscientemente do que digo, deixa moito que desear. Creo que hai que ser un poquinho máis leal, señor García. Porque usted está como liquidador, solidario. Non estamos, ali en Suplusa non está no pleno da Diputación Provincial ni no do Concello. Non estamos en eso, señor García. E creo que vostede demasiadas veces está un pouco incómodo e de logo participa pouco e aporta pouco ao tema de Suplusa. E, mire, xa o dixo antes a voceira do Grupo Socialista, pero bueno dicir eu porque o sinto de corazón. Gracias, eu digo mirando para vostede, gracias aos servicios desta casa, gracias á Secretaría, gracias á intervención, á asesoría xurídica, á contratación, á personal, á medio ambiente, a todos eses servicios que nin son do Partido Socialista, nin son de nadie. Son funcionarios desta casa que traballan como mellor creen e saben. Así que, gracias a todos eles por colaborar en un tempo récord a xestionar co Ministerio esa compra desa acción e que esta xente non tovera ningún problema en seguir traballando desde o día 31 de xaneiro ou 31 de decembro ou 1 de xaneiro, que é mañán. E non vai haber ningún problema, porque todo eso se fixo nun tempo récord, a pesar de ter que ir a Madrid, asinar esa compra desa acción, etc., etc. Por tanto, gracias a todos esos servicios, e xa se verá no futuro que é o que minte e o que é o que non minte. Estes traballadores, vostede participou no debate e non ten dereito a palabra ninguna. Eso sabe o ben, que foi diputado, e sabe que iso é así. O que participa no debate non ten dereito a iso. Se vostede non me aludirá a mí, non eu non intervía. Moitas gracias. Sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular. Por tanto, votos a favor da iniciativa do Partido Popular. 12 votos a favor. Votos en contra. 13 votos en contra. Queda, por tanto, rexeitada esta iniciativa. Pasamos á parte de control e fiscalización. Punto número 11. Dación de conta das resolucións de presidencia adoptadas durante o mes de novembro de 2019. Punto número 12, comunicacións de presidencia, que non hai. E punto número 13, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Temos un rogo e unha pregunta formulado polo Grupo Provincial Popular e creo que me parece que o primeiro registrado debe ser a pregunta, creo. Así que formula a pregunta a súa voceira, doña Elena.
Pois, moi brevemente, unha pregunta moi concreta que ten previsto facer a Presidencia e o equipo de Goberno respecto á casona do Incio e se ten previsto respetar o compromiso orzamentario do ano 19 para a recuperación deste inmoble. Moitas gracias, señora Candia. A esta pregunta vai dar resposta a voceira, doña Pilar García Porto. Ben, pois, para unha pregunta concreta, unha resposta concreta. Señora Candia, vostede que estaba no Consello de Administración de Suplus, ao igual que o seu compañeiro García, sabe perfectamente que a casona do Incio é patrimonio da sociedade municipal, da sociedade provincial. Sabe perfectamente tamén que dende o mes de setembro está en proceso de liquidación e mentras non se remate co proceso de liquidación, pois teremos que agardar e logo o Goberno da Deputación decidirá en función de como quede ese patrimonio que se vai a facer. Con respecto á segunda parte da pregunta, na que nos di se temos previsto respectar o compromiso orzamentario para o ano 2019, vostedes tamén saben que o Goberno provincial prevía unha inversión de 200.000 euros para reparacións na casona do Incio que non se podían efectuar porque a sociedade mercantil Suplusa non lle traspasaba a titularidade dese ben á propia institución matriz, a Deputación de Lugo. Polo tanto, a previsión neste momento é que ata que ese ben patrimonial non se transfira, evidentemente o compromiso non está aí. No momento en que se xa transferido, pois, como sempre o fixo un goberno progresista ao fronte desta institución, seguiremos velando polo interés dese patrimonio. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. En aplicación do regulamento, non sei se me vai a permitir ou non o señor presidente. Brevemente. Eu creo que négome a aceptar como contestación que non teñan previsto unha folla de ruta para o Incio, nomeadamente non só polas reivindicacións do seu alcalde, senón por a propia exalcaldesa que é asesora desta casa dende fai pouco tempo. E, como vostede sabe, foi explicado dunha maneira clara que antes da liquidación de Suplusa os compromisos adquiridos cos concellos iban a ser respetados. O feito de que agora teña que esperar o remate da liquidación faime entender que vostedes non teñen en este momento ningún proxecto para a casona do Incio. Moitas gracias, señora Candia. Señora Porto. Entendo yo mesmo que o señor García non mintan á xente, non tergiversen as palabras que lles acabamos de dicir, señora Candia. Faga o favor de escoitar, entonces o mellor escoita a resposta. Se vostede se dedica a falar, o de soplar e sorber dá moi mal resultado, señora Candia. Eu repito, non engañen a xente. Aquí sempre houve unha folla de ruta para a casona do Incio, pero cando vostedes tutelaban a institución mercantil, esa folla de ruta non lles valía. Os compromisos que hai cos concellos, efectivamente, mantéñense, pero a casona do Incio é un ben de titularidade de Suplusa que ten que ser transferido á Deputación no momento que corresponda para que a Deputación poida actuar. E non hai moito máis que explicarlle, porque vostede ten capacidade máis que suficiente para entender outra cousa e o que queira trasladar. Gracias. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Porto. Moi ben, damos por matada a pregunta. Queda un rogo que tamén formulou o Grupo Provincial do Partido Popular. Señora Candia. Sí, había unha pregunta en voce, se nos autoriza a facela, que iba a facer o meu compañeiro, señor presidente. Sabe que eso sería o final, primeiro os escritos. Non houve registro estes días, como sabe, xa o explicamos esta mañá, que nos limitou un pouco a nosa capacidade. Pero, en todo caso, faigo yo rogo, despois vostede contéstame se acepta a pregunta. Neste caso, o rogo vai dirixido a unha estrada provincial, concretamente a Lugo P5602, Samos, Pintín e Sarria, nos accesos ao núcleo de Pintín no Concello de Sarria, xa temas a case de mantemento dunha maneira expresa a limpieza de cunetas e o encauzamento das augas que está poñendo en perigo a seguridade. Moi ben, pois moitas gracias polo rogo. Por favor. Por favor, de verdad, que pena. Pode dar as gracias ao alcalde do Incio. Pode dar as gracias. Señora Candia. Por favor, abandonen o... Que espectáculo, señora Candia. Que espectáculo. Non pretenda derivar a súa responsabilidade, señor. Que espectáculo.
Moi ben. Quería facer vostede, ou alguén quería facer, quen era o que quería facer a pregunta en boche? Señor Castiñeira. Moitas gracias, señor Como sabe presidente. vostede, as preguntas formuladas no pleno quedan para a seguinte sesión. Non ten maior problema. O que sí é importante porque está na boca de todos os lucenses, como ben é sabido, todo o mundo sabe o que pasou co catamarán do Río Miño, co chamado Pelegrín 1. Deixouse fai tempo de dar o servizo, abandonouse e descuidouse o seu mantenimento. O conto é que o Partido Popular leva en numerosas ocasións apercibindo esta situación e, desgraciadamente, acertou no pronóstico do fatal afundimento, ademais da lamentable imaxe que deu a Diputación de Lugo. A nosa pregunta é a seguinte, é se o señor presidente pode explicarnos todo o que pasou con estas circunstancias, por que non se fixo nada ao respecto cando estábamos avisando por parte do Partido Popular canto foi o sobrecoste que tivo reflotar o catamarán, que vai pasar co barco, onde está e se vai a seguir o servicio. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Castiñeira. Me dice a señora voceira, María Pilar García Porto, que está en condicións de poder dar resposta, polo tanto, lle contesta a súa pregunta. Agardo que a resposta que lle podo darlle sexa válida. Vostedes probablemente non pedirán o expediente, pero habíalle un contrato para retirar o catamarán dende fai tempo que se acabou extinguindo, estaba no Servicio de Arquitectura, o responsable do contrato era un traballador desta casa do Servicio de Arquitectura, que nunca chegou a realizarse. Polo tanto, unha vez rematado ese prazo, se procedeu a unha nova contratación con outra empresa que foi a xudicataria para retirar o catamarán. No momento en que se pretendeu retirar o catamarán, a propia empresa contratada, nese momento nos fixo un informe dicíndonos que as condicións do terreo non eran óptimas para que poideran retirar o barco cos medios cos que contaban. Pasado ese tempo, veo a época de choivas, no medio de todo isto, polo menos, se lle retirou a auga de cuberta en 2 ocasións, a mellor nalgunha máis, que eu lembro ahora mismo en 2. E, se queren escoitar, contesto, se non deixámolo para outro día. Ben, pasado ese tempo, pois pasou o que pasou. O barco definitivamente afundiu. En un tempo récord, novamente, houbo que contratar unha empresa de rescate marítimo para sacalo do fondo do río Miño, traelo ata a beira e transportalo ata as naves de Begonte, o sitio que xa estaba elexido dende facía tempo, tamén isto se sabía na Comisión Liquidadora de Suplusa, porque se pedira autorización para depositalo ali. E ora o que procede é facer un informe con respecto ao barco para ver se é posible volvelo a levar a auga ou non. De todas formas, o barco está asegurado e conta con todo o que ten que contar, tiña moitos anos e agardamos que se pode reparar, se repare, e se non, pois haberá o seguro indemnizará. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois, antes de levantar a sesión, máis alá do furor do debate, desearles a todos habrá que rematen ben esta noite que hoxe dá por rematado este ano e que o vindeiro ano pois, sexa cheo polo menos de saúde para todos, non? Te ánimo para seguir loitando cada un desde o seu punto de vista na defensa dos intereses dos ciudadanos. Moitas gracias. Feliz ano.